Vamos a dar comenzo ao pleno ordinario do mes de maio, o último día de maio, 31. O punto 1 é a aprobación se procede das actas número 5 do ano presente da sesión ordinaria celebrada o día 26 de abril e número 6 do 24 da sesión extraordinaria celebrada o día 13 de maio, o sea, as actas do 26 de abril e do 13 de maio. Algunha aclaración sobre a mesma? Teresa vai vir? Vale. Votamos entón. Votamos as actas, por favor. Ben, votos emitidos 20, a favor 20, queda aprobado por unanimidade dos presentes. O punto 2 é decretos da alcaldía. Señor secretario, ten a palabra. Bos días a todos. O señor alcalde presidente dá conta da relación de decretos que dictou dende a data da anterior convocatoria da sesión ordinaria, que foi no mes de abril, isto é, desde o día 23 de abril ata a data da convocatoria desta sesión que foi o martes, ata o número 396. Quedan enterados, teñen copia e se non poden obterlas. Moitas gracias. O punto 3 é dar conta do período medio de pago a proveedores de morosidade do Concello de Lalín e do Padroado Cultural do primeiro trimestre. Ten a palabra o secretario. A Tesorería Municipal, o señor tesorero, dá conta do período medio de pago global, que neste caso, incluindo o Concello de Padroado, é de 38,04 días, o do Concello é de 38,10 e o do Padroado 19 días. Quedan enterados. Se é unha cuestión de orden, sí. A ver, dime. A ver, se alguén quere falar por cousa puntual, ben, se non, reservado para o próximo punto, intervides os dous puntos nun. Perfecto, pois non hai problema. Pois no próximo punto intervides e falades do punto 4 e do punto 3. Venga. Quedado, imos co punto 4. Punto 4, relación de facturas ao pleno enriquecimento extrajudicial de créditos. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Bos días. Esta relación que traemos hoxe ao pleno é unha relación de 190 facturas que relacionadas todas con consumos de electricidade e que suma un importe de 99.935,13. O motivo de vir un número tan alto de facturas é porque a persoa, o responsable deste contrato, estaba de baixa por permiso paternal, entón estaban as facturas pendientes de conformar e ese é o motivo polo que veñan esta relación tan amplia. E, entón, traise este expediente, o que consiste a levantar a nota de reparo, aprobar o recoñecemento e, polo tanto, procederse ao pagamento destas facturas. Isto serán prácticamente xa das últimas facturas que veñan, porque, como sabedes, a continuación vamos a ter xa o punto para facer a adxudicación da ESE, co cual estes importes, estes gastos, xa están recollidos nesa adxudicación. Moitas gracias. Intervencións. Turno para Paco Vilariño. Fala aquí dos dous temas, por favor. Sí, bo día. En todo caso, o que me quería centrar é precisamente no punto anterior, no que se refire ao PMP, non? Nos estamos vendo, pois son os datos moi alarmantes que, en todo caso, refliten a nefasta xestión deste goberno e, sobre todo, tamén as máis que fundadas dúbidas de a falta de criterio a hora de calcular o promedio de pago. Estamos vendo, desde logo, que non se aplica o cálculo dos días
en base á circular do Ministerio, polo tanto, vostedes están aportando aquí unhas cifras que non son reais, basta con ver desde logo a documentación. Estamos vendo, e en palabras incluso do informe da propia Tesorería, como o seu goberno, despois, obviamente, de deixar en bancarrota o que son as arcas municipais, pon textualmente, constan 76 facturas pendentes de pago fora de prazo ao final do primeiro trimestre por un importe de 287.140 euros. Constan, ao mesmo tempo, 257 facturas pendentes de pago dentro do período legal de pago por un importe de 1.224.000 euros. Estamos xa falando de 1,5 millón. E continúa o informe dicindo, constan pagos realizados fora do período legal de pago, 534 pagos fora do período legal de pago, importe de impago fora do período 2.900.000 euros, casi 3 millóns. Ben, isto é como vostedes xestionan e como desde logo fan agardar as empresas que fan traballo desde logo para esta casa, aumentando cada día máis. Pero o que nos presentan aquí é unha media de 38 días, cando en teoría, bueno, en teoría non, na práctica non poden ser máis de 30. Pero claro, o que nos, nin entendemos e desde logo pedimos explicacións é como é posible o cálculo de 38 días. Por iso digo que non se está aplicando, porque vemos que os pagos reais, como son en bens correntes e servizo, a media é de 70 días, en arrendamentos e canos 55 días, en reparacións, mantemento e conservación 72 días, en material, suministros e outros 70 días, en outros pagamentos de operacións comerciais 55 días, en inversións reais 51 días e depois obviamente o baixan en dúas partidas de gastos de publicación que son 0 días e traballos realizados en institucións sin ánimos de lucro. Fíxense que poñen 0 días, claro. Entón, díganme vostedes de onde sai a media de 38 días de pago. É completamente falsa a realidade que vostedes hoxe nos traen aquí como un documento oficial. Eu creo que desde logo non é un debate técnico. A mí me gustaría que se explicara e que desde logo se dixera, porque prácticamente se duplica, se non que yo digan a xente que trabaja. Sí. Xa falaches, acaba o tempo. O punto para ti. Continuas despois. Faltaxe moito por acabar. É que eu non te estaba escoitando, perdona. É que teña aquí un tema importante e non te estaba escoitando. Faltaxe moito, Paco? Queres un minuto máis? Tes a palabra, Teresa. Pois eu... Queres falar algo? Queres falar o PSOE, Pepe? Fala ti. Falo eu, vale, gracias. Pois e despois. Bos días a todos e a todas. Nada, eu aproveito tamén este punto para falar do que é o PMP. Como ben anunciou Paco, é dicir, non deixa de ser unha fórmula macroeconómica, pero que distorsiona a realidade, porque nos dá un período de pago de 38, pero seguimos os pagos por capítulos e cando vemos cifras tan alarmantes como que tardades unha media de 70 días ou 72 días ou no mellor dos casos de 50 días. Entonces, realmente, como aquí nunha fórmula macroeconómica se meten parámetros con valores cero e cando vos sale que tardades en pagar 38 días, pero iso dista moito da realidade, é dicir, sí que evidencia a mala situación económica que tedes actualmente no Concello, porque non dades nin pagado aos proveedores. E aproveito isto para enganchar, porque despois na relación de facturas tamén tería que vir, por exemplo, pois que ainda están sin pagar os premios de Feira Deza do ano pasado, pero como está contratado con outra empresa, non contra dentro da contabilidade do Concello, pero a realidade é esa, que a xente que gañou os premios de Feira Deza do ano pasado ainda ten eses importes sin cobrar, co cual volvemos a enmascarar os datos económicos do Concello. Entón, a realidade é moi distinta ao que os papeles conteñen. Moitas grazas. Gracias. Teresa, ten a palabra Alba. Bueno, bo día a todos e a todas. Eu tamén vou centrar no punto anterior, basicamente, máis que nada porque pasaron por el como se nada, fanse o avión, miran para outro lado, a ver se ninguén se decata ou se ninguén
di nada que lle poida sacar os colores. Aquí temos os documentos do PMP do Concello e do Padroado, e neles podemos ver, bueno, xa se dixo antes, vai ser un pouco repetitivo, pero podemos ver como constan os pagos realizados fora do período legal de pago, 534 pagos, o importe de pago fora do período legal de pago 2.912.000 euros, preto dos 3 millóns. Tamén podemos ver que constan 76 facturas pendentes de pago fora do prazo ao final do primeiro trimestre por un importe de 287.000 euros. E claro que o período medio de pago non é exageradamente alto, pero se vemos o desglose, pois, dende logo, non ten nada que ver. Vemos que en materiales e suministros por 70 días, reparacións e mantementos 72 días, etc. etc. Iso por un lado. E a verdade é que non sei a quen intentan enganar, cando vemos como aínda agora, nos últimos meses, pois siguen chegando facturas de feiradeza do ano 2023, do Campeonato de Fútbol Gaélico do 2023, etc. etc. Eu vin aínda, non sei se lembro mal, pero se non foi a semana pasada, foi a anterior, unha factura de limpeza para o Mundial de Enduro do ano 2023. Digo eu que algo terán que decir despois destes datos e dar algunha explicación. E remato. Moi ben, moitas gracias. Por suposto que lles vai dar todas Maripaz. Ten a palabra, Paz. Señores e señoras da oposición, en realidade mostran vostedes un total descoñecemento. Aquí, neste salón, somos políticos. Este é un debate político. Que ustedes entren a debatir un informe técnico, totalmente técnico, e vostedes, señora Teresa Varela, tardou en incorporarse, parecía que estaba diante facéndolle unha consulta ao tesorero. Quero supoñer que era por este motivo. Aquí vostedes teñen as portas abertas, non como hai anos, cando vostedes gobernaban, que as portas dos despachos para a oposición estaban pechadas. Aquí teñen total libertad para acercarse aos técnicos desta casa para que lle den as oportunas explicacións que vostedes precisan. O informe ao que vostedes se refieren é un informe técnico, sin ninguna indicación política. Aquí está asinado polo tesorero municipal. Isto que vostedes mencionan e que queren facer da situación un desastre, teñan memoria. A situación son 30 días, efectivamente que son 30 días o que se nos marca as administracións. Non estamos tan distantes e estamos na situación que están a gran maioría, por non decir a totalidade dos concellos. Ben é certo tamén que vostedes esquecen que o primeiro trimestre de cada administración sempre se arrastra un retraso no pago. E vostedes revisen, que revisan, me constan, as actas da Xunta de Goberno e verán que na última acta da sesión do ano pasado, do ano 23, se aprobaron, quedaron tramitadas e aprobadas un número importantísimo de facturas. Isto tamén é unha das razóns, pero o máis grave é que vostedes intenten interpretar un cálculo que é meramente técnico a unha indicación política. E porque son e quero ser educada, señora Teresa Varela, ten vostede pouca dignidade para mencionar o retraso nos pagos das carrozas. Sabe vostede ben polo que hai o retraso. Sabe vostede ben, e vou a ser correcta, e non o vou a mencionar aquí. E sabe vostede ben porque está retrasado. Pero na Xunta de Goberno desta mañán que acabamos de celebrar están tramitadas, están aprobadas ese pago. Pendientes de unha solamente. E sabe vostede a cal me refiro, e sabe vostede o motivo, e sabe perfectamente que desde aquí se avisou, se intentou con vostedes buscar unha solución. Entonces, que vostede intente levar o debate aí non é digno, non é correcto a forma de expoñer Teresa Varela. Remato, non teño nada máis que decir. Bueno, deixémolo aí. Ben, non debatamos, é dicir, Teresa, sabes por que estaba atrasado o tema do cocido? Non é un problema noso. Ben, eu podolles asegurar que o noso concello é dos que mellor pagamos. Mira, desde logo, se collemos os concellos, eu non sei como son os concellos pequenos todos porque non nos controlo. Se collemos... Non, porque aquí non había intervencións, iso foi graciado.
Non hai. Relación de facturas ao pleno do crecemento extrajudicial. No 4, sí, no que non hai a nadación, no 3, no 4, sí. Ben, é que mesturamos o 3 e o 4. Sí, claro. Tes a palabra. Gracias. Bueno, eu só aclaro unha cuestión. Si para defender este desastre vostede ten que atacar a unha compañeira de corporación con algo que non dixo, sí que me parece indignante. Indignante. Porque, desde logo, en ningún momento se referiu ao que vostede dixo e o que falou de Feiradeza, que iso, vamos, é o que iso un desastre, que seguirá, vamos, aquí a corporación con un novo alcalde ali no cuadro e seguirán chegando facturas de Feiradeza. En todo caso, supoño que iso é moito máis indignante que inventarse ante a falta de argumentos pois algo que, desde logo, aquí nin se citou. Por tanto, creo que, desde logo, é bastante ao revés quen ten que pedir disculpas a quen. Mire, isto non é unha cuestión técnica, é unha cuestión exclusivamente política. E díxenlle na primeira intervención, a realidade, e por iso lle falo de que é unha cuestión política, é que a realidade que vostedes levaron as arcas municipais a unha auténtica situación de coma. Utilizaron e derrocharon e malgastaron os cartos para utilizalos para gañar as últimas eleccións municipais e así neste momento está a situación financiera desta casa. E a situación financiera desta casa non é que a súa media sexa de 8 días de retraso dos pagos. A súa media real, por iso exixo explicacións de como se fai o cálculo desto, porque desde logo me gustaría que estivera aquí o interventor para facelo, me gustaría moito, o tesoreiro, para facelo, perdón, porque desde logo a mí me gustaría que nos aclarara, bueno, ahora sí, home, si xa está tan mala a situación económica que apagan as luces, madre mía, tío, que nos aclararan por que hai esta situación. Porque cando a media dos pagos todos reais, como lle dixen, chegan a maioría máis de 70 días, como vostedes nos traen aquí, en base a que trampa de calcular unha media de 38. Non o cree ninguén. A xente que traballa para esta casa sabe de sobra que esa non é a media co que vostedes están pagando precisamente aos proveedores. Polo tanto, sexan sinceros, non sexan unhos trileros, non se amparen nun informe económico que, mire, carece de rigor, e, desde logo, insisto, os datos remítome aos públicos que vostedes nos presentan. Unhos datos que, insisto, fan trampa porque todos superan o que máis baixo é dos pagos reais é de 51 días. Dígame vostedes como aplican para que traigan aquí 38. En definitiva, creo que... Dios puto, Me vai terminando. No, xa está. Termina, Paco. No, está. Alba, ti, tes a palabra, Alba. A ver, aquí no Salón de Plenos eu creo que temos a posibilidade de debatir aspectos técnicos e aspectos políticos e máis, e creo que isto é un problema da súa xestión política, é algo político, non técnico. En todo caso, nese informe ao que a teniente alcalde se refire é onde nos sacamos os datos. Nese informe é onde se indica que nos pagos de mantemento e reparación o período medio de pago é de 72 días. Nese informe é onde se indica que o PMP de arrendamentos e canons é de 55 días. E nese informe é onde se indica que os pagos de material e suministro é de 70 días. Co cal, non fai falta que bote as mãos á cabeza, non fai falta poñerse nervioso nin atacar ninguén. O que dixo a compañeira Teresa non é nada máis que a realidade. Seguen chegando un ano despois facturas de Feiradeza, facturas do campeonato de enduro, facturas do campeonato de gaélico, porque, as portas das eleccións anteriores dabanlle pa diante a todo con tal de gañar as eleccións sin miramentos e foi dese xeito como chegamos ata aquí. A ver como o explican, como é que pasa isto e despois temos un PMP de pouco máis de 30 días. E remato. Gracias. Alba, ten turno de palabra para Teresa Varela. Non, vou falar eu, se pode ser. Rafa, turno de palabra para Rafa. Vamos a ver, señora tenente de alcalde, que a vostede a considera unha persona máis que correcta. Dúas cousas. Primeiro,
Eu pídolle que retire as palabras que dixo sobre Teresa Varela sobre que non tiña dignidade. Aquí dignidade creo que temos absolutamente todos os membros, que eu sabe non hai ningún tránsfuga como en outros mandatos. Aquí dignidade temos absolutamente todos. Punto 1. Punto 2. Eu, dende que levo neste Concello, que xa vai para 9 anos, como pasa o tempo, sempre houve debates en canto a criterios técnicos tamén. Non é nada novo. A min o que me sorprende e o que me fai sospeitar é o alterada que se puxo vostede precisamente neste punto. Se as ten todas consigo, supoño que sería unha explicación sencilla, sen ter que entrar casi en cuestións persoais, cualificando a persoas de cuestións que evidentemente non son. Eu pídolle, dígollo con cariño, pídolle unha rectificación, porque creo que acaba de cometer un exceso verbal cara a unha compañeira. Creo que é do pleno bueno, hai máis xente, Mari Carmen tamén nunca vin ningún exabruto cara a ninguén. Teresa Varela nunca escoitei 9 anos falar nos termos que lle falou vostede agora mesmo. Eu creo que non o merece. E en este pleno digo eu que se poderán ter debates sobre cuestións técnicas. Eu teño tido debates e forte enfrentamento con interventores desta casa. Hasta me chegaron cartas do Colexio de Interventores que parecía aquilo que probablemente estábamos a piques de entrar en algún tipo de guerra nuclear. E aquí seguimos todos e non pasa absolutamente nada. Moitas gracias. Gracias, Rafa. Ten a palabra Maripaz Pérez. Desde logo que aquí vimos a debatir e vimos a traballar polo povo. Aquí non vimos a ter enfrentamentos persoais, que hai que diferenciar o persoal do político. Evidentemente, se as miñas palabras molestaron, non teño un convite ningún en retiralas. É un debate político, non é un enfrentamento persoal, pero me parece totalmente fora de lugar sacalo. Pero queda retirado e non removamos máis. Pero debatir aquí unha indicación política que está marcada sobre un informe técnico, saben vostedes que non é así. Este goberno o que sí estableceu foi un plan de disposición de fondos, que ese sí que é unha indicación política para levar a cabo a xestión económica e os pagos destas facturas. E remato, sin máis, facéndolle a mención ao PSOE, que se pasarse 8 días, 20, 30, 40, xa non sei, dos que estedes ven nos informes, pois mire, pregúntenlle, que eso sí que é o máis preocupante, os 1000 e pico días que leva o seu goberno, o goberno do Partido Socialista, sin pagarlle ao Concello de Lalín, porque ese sí que é unha das razóns, unha das causas que nos debilita a nosa tesorería. A día de hoxe seguimos sin recibir os pagos que este Concello, por ser solvente e por facer as cousas axustada á medida, os pagos que corresponden do DUSI e do IDAE. Seguimos sin saber nada, eso non preocupa, o PSOE non o menciona, como é o goberno do Partido Socialista, pois todo se justifica e todo está ben, que aguantes as administracións que son as que están máis cercanas aos seus veciños e veciñas. Eso a vostedes sí que non lles preocupa porque están caladiños e tampouco fan xestión ninguna por axilizando. Nada máis nesta intervención. Vamos a votalo. Votamos o punto 4. O punto 4, o 3 xa está votado. Faltame un. Ahora sí. Votos emitidos 21, a favor 12, en contra 2 do BNG, abstención 7 do PSOE e de Compromiso. Queda aprobado por maioría. Imos co punto 5, precio público para os campamentos de verán. Ten a palabra o concelleiro delegado do ramo, Abelino Souto. Moi bons días a todos. Ben, hoxe pois presentamos esta proposta que, bueno, creemos que é fundamental para poder continuar pois mantendo os servicios públicos e neste caso pois é a rehabilitación pois do precio público para os campamentos municipais de verán para os nenos e nenas que fora suprimida a ordenanza que habían aprobado vostedes pois durante a pandemia.
Como digo, pois durante a pandemia fixose a supresión deste prezo público para os campamentos, que creemos que naquele momento, conxunto con outras medidas, pois foi necesaria e xusta no momento no que creíamos que había que priorizar a saúde e o benestar das familias, e principalmente pois aliviar, inda que neste caso era dunha forma moi modesta, pois a carga económica nese momento. Agora, pois creemos que nesta fase de recuperación pois é o momento de reactivala. A rehabilitación, pois, sin dúbida, que o que nos vai a permitir ao Goberno, en primeiro lugar, pois, é seguir garantindo a calidade dos campamentos. En segundo lugar, se facemos unha comparativa co prezo público de outros concellos, vemos onde pois, o que propoñemos é unha cantidade moi simbólica comparada con outros municipios aquí da nosa comarca ou incluso fora da comarca. En terceiro lugar, pois, nesta expediente tamén se recolle unha equidade e inclusión, xa que pois, van reservadas para todos os campamentos prazas para nenos e nenas que veñan derivados de servicios sociais, que xa que que serán os traballadores sociais, evidentemente, quen designen pois, a cativada que ocupará esas plazas para que ningún neno ningún neno e nena se quede fora desto por motivos económicos. E, en cuarto lugar, evidentemente, como todos os servicios, por unha sostenibilidade económica dos servicios. E, en quinto lugar, e tamén importante, porque ainda que é de forma pois, simbólica, para garantir unha seriedade tamén á hora das inscripcións e das asistencias aos nenos aos campamentos, porque, bueno, unha vez que non hai ningún tipo de control económico, pois a veces víamos como algunhas familias pois escribían os nenos e logo por motivos polo que fora pois non podían asistir e non chamaban e os rapaces non aparecían e demais e, bueno, tamén isto a veces ao mellor é derivado por unha pequena falta dese compromiso, non? E logo, pois, simplemente para rematar, quero dicir que seguiremos traballando para intentar ofrecer uns servicios de calidade e seguir dandolle a cativada do noso Concello pois uns campamentos como os que fixemos hasta agora, que creo que foron un auténtico éxito. Pola miña parte, nada máis, simplemente que, aínda que entendo cal será a súa resposta, pois se lle pidolles un pouco de responsabilidade política, porque vostedes xa o fixeron no seu momento e son conscientes de que isto é algo que existe prácticamente no 100% dos concellos de Galicia e gustaríame con este tono construtivo, porque vostedes saben que se fora un goberno pois aplicarían esta medida sin ninguna duda. Pola miña parte, nesta intervención, nada máis. Gracias, Abelino. Turno de intervención neste punto para compromiso. Para o bloque, perdón, para Paco. Intervesti, Paco, sí. Bueno, Espera, agora. Bueno, A ver, non empecemos, Paz. A ver, é logo, porque non colle. Son 5 minutos. A ver, espera, non. Ahora sí. Ahora. Ben, eu entendo que o señor Abelino teña que tragar saliva ao longo desta intervención e que non lle siran as palabras, porque hai que ter un rostro político para presentar isto como vostedes o presentan, que eu admito que xa poucas cousas de vostedes me sorprenden, pero capele, como dixo ao final, a responsabilidade política para levar adiante isto é ter, como mínimo, moitísima cara. Por que digo isto? Cal é a diferencia entre o ano pasado e este? Dígame vostede a diferencia entre o ano pasado ou este. O debate aquí non é taxa sí ou taxa non. Vostedes o ano pasado non a puxeron porque había eleccións municipais. Porque vostedes o ano pasado estaban con toda a maquinaria de cartos públicos utilizándoos como se foran do Partido Popular. Pagando favores e máis favores en beneficio político. E isto responde a un desos favores para que, desde logo, rentabilizaran as eleccións. Vostedes tampouco na campaña electoral anunciaron absolutamente nada disto. Na campaña electoral presumían disto. E unha vez máis, claro, nos atopamos
con que aquí, obviamente, estamos nunha situación como no punto anterior, financiera lamentable por esa manipulación perversa que fixeron das contas públicas no ano electoral e agora necesitan recaudar como sexa porque non teñen cartos. Esa é a realidade. Porque, claro, a fase de recuperación que vostede dixo textualmente, claro, resulta que suben, agora poñen unha tasa para os campamentos, pero esa fase de recuperación a que non a tiveron cando subiron espectacularmente este ano os seus salarios. Ou esa fase de recuperación tamén afecta a suba espectacular dos impostos que fixeron para este ano. Vostedes se ríen moito. Cando lle chega o IBI a xente en breve, xa verá como se van rir bastante menos, pero bastante menos. Por lo tanto, non nos veñan aquí mentindo e non nos veñan dicindo que isto é un puro trámite político, que isto apelando a nós como responsabilidade política, porque o debate único que evidencia este debate, o único que evidencia que vostedes é que siguen poñendo máis carga económica sobre as familias. Síguense, mentras suben espectacularmente os salarios a todos os veciños, os impostos a todos os veciños e veciñas, vostedes, frente a iso, a contraproposta é que vostedes se suben os seus salarios espectacularmente. Isto é a súa forma de gobernar e lle suben as cargas a todas as familias e cada día máis. E por qué? Porque desde logo teñen unha situación pírrica financiera que non lles dá absolutamente para facer nada. O que todo o mundo nos comenta a nós é que cando alguén ven pedir algo aquí, fai un ano, todo era que sí, e se facía da forma que se facía. E este ano vostedes están aquí pasando un ano pois de lúa de mel, no sentido de como non teñen nada que gastar, non teñen nada que facer, pois están de maravilla, porque desde logo non teñen ningún tipo de sustento económico para facer cousas porque deixaron isto así. E mire, incluso se referiu, creo que vostede xa nin lé os informes que ten que defender, porque incluso se atreveu a defender nun dos puntos que o fan pola sustentabilidade económica do servizo. Mire vostede, eso é... Sí, o dixo, vamos. Dixo, e se ler o informe, o propio informe, di que non existe sustentabilidade económica do servizo nin con esta tasa que lle van poñer. Por lo tanto, nin ese argumento... Non, é que está recollido. Mire, pode darlle a cabeza e non darlle. Dixo textualmente así. Se vostede... Non, pero, a ver, nós temos o defecto de ler as cousas. Eu dígolle que a veces un defecto bo e outro malo. Vostede, polo menos, o que o convido que cando precisamente defenda algo, que o lea, pero que non minta, non me diga que é pola sustentabilidade do servizo como marca, non? Porque claramente o informe e senón cantos servizos que se dan nesta casa non se poderían dar porque non son sustentables, verdade? E vostede iso o sabe exactamente igual que a min. Por lo tanto, mire, para rematar, que pena de goberno temos. Pasemos página, Paco. Turno para... Tío Alba. A ver, ahora se me colle. Ben, tes a palabra, Alba. Dixo antes Paz Pérez que vostedes fan as cousas axustadas á medida do Partido Popular e dos seus intereses, está claro. Hoxe traen aquí a ordenanza que modifica os prezos públicos para os campamentos de verán para este 2024, que o ano pasado eran gratuitos, dos que, por certo, a 21 días de rematar o 20 días de rematar o período lectivo, pois ainda non sabemos nada, non saben nada as familias. Pois ben, pasou cos impostos e non ia ser menos cos prezos dos campamentos. máis carga para as familias. E ben explicarlle ás familias de Lalín varias cousas. Esta ordenanza leva un incremento do prezo con respecto á ordenanza anterior dun 20%. Se non temos en conta que o último ano eran gratuitos. Por que eran gratuitos? Xa dixo antes Paco, porque había eleccións e non só eran as municipais.
Se falamos do prezo dos campamentos con pernoctación, estamos a falar dunha subida de máis dun 30%. Teñen que dicirlle tamén á veciñanza que as familias numerosas do noso concello que antes tiñan deduccións no precio, agora non a teñen. Teñen que dicirlle ás familias que teñen unha renda per cápita baixa, é dicir, uns ingresos por membro da unidade familiar baixos, agora non teñen unha reducción ou bonificación no prezo. E tamén teñen que dicirlle que xa non terán deducción ou reducción ningunha os irmáns que non estén inscritos na mesma actividade e na mesma quenda, como se fose posible metelos na mesma quenda e na mesma actividade, dependendo da idade que teñan os nenos ou nenas. En definitiva, se me preguntan como non fomentar a natalidade no noso concello, exporía exactamente o que está a pasar baixo o seu goberno. Non hai prazas nas escolas infantís, non hai pediatra polas tardes e os das mañás, evidentemente, están saturados, ademais de rotar de xeito continuo, porque cada día toca un distinto. Veñen agora cunha subida de prezo nos campamentos de verán, ignoran a capacidade económica das familias de Larín, ignoran as familias numerosas que, por outra banda, din que tanto precisamos, etc. etc. Mañán é 1 de xuño e seguimos sen ter información ningunha de campamentos ou os programas de conciliación. Xa me dirán como se van organizar as familias, sen saber nin as opcións que teñen, nin os horarios, nin os prezos, nin sequera se van ter praza ou non. Como se supón que pretenden que as familias se instalen en Lalín? Como se supón que pretenden que teñan descendencia no noso concello? Non sei se supoñen que poñéndolle de vez en cando unha orquesta e uns pinchos ou un pouco pulpo, pois se van a instalar en Lalín. E remato. Ben, Alba, turno para Compromiso. Títer. Tes a palabra, Teresa. Gracias. Pedíanos a Belino que tuveramos empatía. Pois, bueno, por esa empatía, este grupo tuvo a posibilidade de gobernar, entonces vou xa decir que nós ímonos abster neste punto porque nós tamén tiñamos prezo público en vigor. Entón, pero iso non xustifica o que vostedes están facendo. É dicir, ese incremento de precios que están aplicando nesta modificación da ordenanza que chega tarde, é dicir, agora traemos aquí para os campamentos de verán a un mes de que empecen, sin saber como van funcionar e as familias non teñen previsión deste custe, entonces traeno un pouco extemporáneo. Entonces, levan 3 anos sin ter prezo público. Isto veu ocasionado pola pandemia. Hai cousas da pandemia moi malas, pero hai outras que viñeron para quedarse. Eu creo que esta bonificación e non volver a reactivar este precio público sería o acaído, porque estamos falando dun servicio que estas pequenas aportacións da familia non chegan para cubrir nin un tercio do seu custe, porque a previsión de custe é de 52.000 euros e matriculándose todas as plazas e que todos os nenos acudan e que non haxa exencións, pois só se reembolsan para o Concello 7.000, co cual creo que eses 7.000 euros que o Concello vai a poder ter de ingreso por este precio público nas magnitudes económicas que se move este Concello non teñen sentido. A parte, non ten xustificación por que reactivalo este ano e non o ano pasado que xa non estábamos afortunadamente en situación de pandemia, pero non quixestes facer porque electoralmente non estaría ben visto. E teríamos que tamén este debate extrapolarlo a outras cousas, porque aquí as razóns que xustifican que este prezo público non asuma o custe total da prestación do servicio é unha razón social de interés público que benefician moito as familias porque lle permite ter conciliación. Entonces, traíamos, creo recordar o mes pasado, unha bonificación do ICIO do 95%, de unha entidade que sí ten beneficio social, pero tamén ten un beneficio económico e os cartos que se benefician son moitos máis. Entón, eu creo que deberíamos poñer todos os que estamos sentados nesta bancada, pois ao millor un criterio obxectivo e ecuánime en canto a eso, é dicir, si beneficiamos outras cousas por intereses sociales, isto que sí que tamén é un interés social é directamente repercutible en todas as familias, pois non aplicalo. Grazas. Gracias, Teresa. Turno para Belino Souto. Ben,
Primeiro, quero dicir que, en parte, xa me acaba de dar razón a señora Teresa Varela, e era o que me refería tamén que a sostenibilidade, Paco, do servicio, que xa non é tanto unha cuestión de recaudación, senón tamén como unha cuestión de compromiso de que os rapaces que se inscriben nos campamentos, pois despois asistan e que haxe ese compromiso por parte das familias. Tamén dicirlle, señora Alba, que hai que ter en conta o que subiu a vida. Por exemplo, os campamentos con pernoctación, podemos falar de que hoxe en día, por poñerlle un exemplo, que non é o caso, pois que a cesta da compra subiu un 38%. E ademais fala vostede de que non hai bonificacións. Ten razón, non hai bonificacións porque os nenos con recursos baixos aquí son as prazas totalmente gratuitas, cousa que vostedes non tiñan e que veñen derivadas por servicios sociais. Por ese motivo non hai esa bonificación da que vostede fala. Pero, como sempre, claro, cada vez que dá igual de que teñamos un... e falando do prezo, pode facer comparación con concellos como Silleda ou Redondela, que gobernan vostedes, que verán que é bastante máis elevado, prácticamente o doble co que se propón aquí en Lalín. E, como sempre, cada vez que traemos algún tema, e creo que xa está ben de que unha e outra vez, ademais que se cumpre un ano, que estén sempre cuestionando a nosa vitoria electoral. Eu síntolles de que vostedes perderan as eleccións, pero xa está ben de que en cada debate saquen os mesmos temas. Unhas eleccións adulteradas, os nosos salarios e as orquestas e pinchos. Xa está ben de que en todos os debates, sea do tema que sea, ustedes sempre sacan os mesmos argumentos. Esa é a maior demostración de que non teñen defensa sobre estes temas. E falando tamén, señor Vilariño, dos impostos e demais, que di vostede, mira, esta semana, precisamente onte, salía un informe técnico, non un informe político, e podemos, se quere, facer unha comparación por ayuntamientos das mesmas categorías dos impostos de Lalín e dos impostos de outros concellos. Polo que vexo, xa sabe a que informe me refiro. Con todo isto, como ben dixo a señora Varela, e eu con isto remato, e xa yo había dito eu na miña intervención, vostedes tiñan un prezo público e vostedes saben que isto é máis unha cuestión de compromiso e de xestión dos campamentos que unha cuestión de recaudación, porque realmente é unha cantidad moi simbólica e todas as familias, señora Forno, podo garantizar que non teñan recursos e que queiran que os seus nenos participen nos campamentos, así será, porque, como digo, vai recollido na ordenanza e poderá vostede, pois van derivados por servicios sociais e se reservarán plazas. E, pois, mira, por moito que lles pese, a xente volveu-nos a dar a confianza por 4 anos máis para seguir gobernando e xestionando, e a eso nos dedicaremos. E desde esas, cada vez que se abren as urnas, estou seguro que o domingo vai a seguir así, a confianza ao Partido Popular síguese incrementando e síguese mellorando e vostedes siguen perdendo apoios. Gracias, Abelino. Ben, eu non estuve no debate, pero o que pasou, sabedes que cando foi a pandemia, a maioría dos concellos pois fixeron algo parecido. Non? Dixéxeme que xa era o último turno de Abelino. Non, interviña Abelino e agora fan eles e despois votamos. Abelino interveu. Entón, a quen lle toca intervir agora? Vale. Eu pensei que xa habías intervido, como Paco intervén tanto. No, eu si quere cobrolle por levar o pleno, pero... Bueno, pois non pasa nada. Non, leva vostede ben, non lle oigo. Mire... Non é o meu fuerte, non é o meu fuerte levar este cater. Sí, home, sí. Eso nuns meses xa se adapta. Mire, di que é o argumento que é por un compromiso, dixo ahora nesta segunda intervención, que poñen este prezo público por ter un compromiso da xente que se anota aos campamentos, correcto, non, eu non quero tergiversar o que vostede di, é textual. E porque moitos nenos non aparecían, vale? E que é un precio simbólico, tamén dixo textualmente, vale, correcto. Bueno, pois se iso é así, porque o ano pasado eso non era así. Dígamo vostede, sería porque o ano pasado había eleccións, e este ano, como non as hai, vamos a subir. Eu, claro, entendo que vostede este aburrido e que vostedes estén aburridos de que lle saquemos aquí como dixo, o de eleccións adulteradas, que eu non digo tal cousa. Eu o que digo é que utilizaron todos os recursos e máis
públicos ao seu favor. Que están adulteradas é distinto. Eso nunca o dixemos, vale? O dos seus salarios, home, faltaría máis. Orquestas, eu de orquestas pouco me pode... Eu? Das orquestas eu nin falo. E de pinchos, pois algún pincho aquí hai e que fai o seu traballo e que cobra, non? Entón, mire, eso son cuestións indiscutibles que lle poden gustar ou non, pero son realidades tangibles. Claro, pero supoño que o que lle aburrirá a xente non é este argumento que vostede di. O que lle aburrirá a xente é que vostedes estén constantemente, desde que gañaron as eleccións, incumplindo todo o que dixeron, subindo a carga fiscal brutalmente a todos os veciños e veciñas. Recuperaron, di vostede, me saquei unha tabla, que eu coñezo esa tabla, pero, home, supoño que esa tabla, que quiso inteligentemente pasar rapidito por ela, a un veciño de Lalín, falelle desa tabla cando lle chega agora o recibo un 25% máis de IBI. Tiña esa tabla a man para cada veciño que lle proteste e diga, non, pero mira esta tabla, Vostedes suben un 25% máis o IBI respecto ao que o tiña o goberno noso. Cando tamén alguén lle proteste por pagar o ICIO, teña esa tabla a man. Diga, non, ano pasado non o cobraba, porque había eleccións, e agora recuperámoslo porque estamos arruinando este concello, necesitamos ingresos. As plusvalías que tan ofensivas eran, pois dígalle exactamente o mesmo. Gracias, Paco. Turno para Alba Forno. A ver, Abelino, traen a 20 días de rematar o prazo lectivo a ordenanza pola que se modifica o prezo público dos campamentos. Veñen tarde, e isto non é algo que os pille de sorpresa. O colexio acaba todos os anos na mesma data, máis ou menos, a 20 días. Como pretende que se organicen as familias? E xa non só falo de organizar horarios e demais cos nenos e nenas. Neste caso falo tamén de organizarse económicamente cando non se contaba con isto. Se fose unha cuestión de compromiso, de asistencia, como di vostede, retomarían o prezo público da ordenanza que xa había. Non subirían un 20% o prezo diario ou un 30% o prezo diario con pernoctación, porque estamos a falar dunha subas iso, dun 20 ou un 30%. E, home, a vida subeu, pero un 30%, bueno, estamos a falar de consolidar servizos de conciliación para as familias no noso concello que melloren o benestar e a súa vida, todo o contrario do que fan vostedes. Dígame que familias van ter reduccións ou bonificacións segundo as ordenanzas. Dígame onde está reflexado. Nas anteriores ían por porcentaxe segundo a renda per cápita. Segundo a mesma, podía implicar a gratuidade ou podía implicar unha bonificación dun 50%. Dígame onde está recollido iso. Dígame onde se recollen as bonificacións para as familias numerosas. Porque unha cousa son as familias que están en risga e outra moi distinta son as que teñen unha renda per cápita igual ou un pouco superior ao IPREM. Díganos a todos cal é a diferencia entre este ano e o ano pasado. Digo eu, as eleccións. E aquí ninguén cuestionou o resultado electoral, polo menos dende a... Eu non o escoitei, vamos. O que pasa que eu entendo que a vostede lle moleste que lle digan unha e outra vez a verdade. A ver, o resultado electoral foi o que foi e creo que todos o recoñecemos. Outra cousa é que digamos que ese resultado electoral se chegou, pois bueno, dándolle para diante a todo. E así está que agora siguen vindo facturas e esas cousiñas. E orquestas e pinchos, acordoume porque, bueno, ainda os vai haber para a semana que ven. Creo que é para a semana que ven, o que sí que non vai haber, como temos ora en riba da mesa, pois son melloras na conciliación ou na calidade de vida dos veciños e veciñas. E remato. Gracias, Alba. Turno para Teresa Varela. Nada, eu moi breve. Para deixalo claro, é dicir, nós tiñamos o prezo público, eu xo dixen, é dicir, nós somos coherentes. O que vostedes non aplican, porque basicamente, cando nós gobernábamos, como valéndose desa maioría, eliminaron as plusvalías e agora sí que as incrementaron. Entón, volvendo e centrando xa no punto, non ten sentido activar estes prezos públicos porque non se dá coberto o custe do servicio, ten un interés social moi elevado
entonces non ten sentido por estes 7.000 euros pois volver a implementar este prezo porque estamos nas mesmas circunstancias co ano pasado, que a única diferencia é que este ano non hai eleccións. O que están facendo é un incremento máis na carga fiscal das familias que xa están bastante afogadas polo incremento de outras cousas, entonces non fagan isto e, aparte, están poñendo e evidenciando o que é a súa política, que están reducindo apoio á conciliación familiar. Nada máis. Gracias. Gracias. Avelino, para pechar. Brevemente. Señor Vilariño, eu xa llo dixen en varios plenos e volvo a repetir. Aquí ninguén mentiu. As medidas que se tomaron con respecto aos impuestos no momento da pandemia sempre se dixo que eran de forma temporal. Especificouse varias veces que eran de forma temporal. Hombre, dicirlles que, evidentemente, gracias a que este Concello que se fixo porque o propoñente cerra. Pero ele é o turno noso. A ver, pero está... En vez de pechar eu, peche el. Eu fui que dixe. Non. Dito eso, que xa dixen, para ser breves, que xa dixemos unha e outra vez, e se anunciou desde o minuto 1 de que serían estas reduccións de forma temporal. Logo tamén dicirlles, e non é por ser recurrentes, pero é a auténtica realidade, e hai que dicila e unha outra vez, que grazas a que neste Concello se fixo unha boa xestión e estáse soportando, pero a realidade é que un Concello cun orzamento de 19 millóns de euros temos 7 millóns de euros do Goberno do Estado sin saber cando nos vai a pagar. Vostedes fagan calquera comparativa de calquera empresa que teña un presupuesto de 19 millóns que lle deban 7 millóns e que non sepa nin cando os vai a cobrar, nin como, e siguen pasando os días xa a camiño de 2 anos para o mes de setembro. E por último, señora Forno, se vai ao artigo 7 que se vai aprobar, extincións e bonificacións, fixaránse reduccións dos prezos públicos por debaixo do costo de servicio, por razóns sociais, correspondentes á Xunta de Goberno. Evidentemente, co informe que fagan os traballadores sociais dos nenos e nenas que serán beneficiarios, aprobaránse na Xunta de Goberno antes de sacar ese listado que nenos serán beneficiados. E en todas as prazas dos campamentos haberá prazas para nenos derivados de servicios sociais que terán un coste cero. Moitas grazas e nada máis. Moi ben. Votamos. Moitas gracias. Votos emitidos 21, a favor 12 do Partido Popular, non 5 de o PSOE e máis de Bloque Nacionalista Galego e 4 abstencións de Compromiso. Queda aprobado por maioría. Imos co punto seguinte, adxudicación, o punto 6. Adxudicación da contratación de servizos enerxéticos para os edificios municipais do Concello de Lalín. Ten a palabra a concelleira de Facenda e a tenente alcalde de Lalín. Ben, vamos alá, despois de paz, gloria. Veña, este expediente que traemos hoxe ao pleno é a adxudicación da ESE, o que é o mesmo a adxudicación dos edificios municipais, da contratación de servicios enerxéticos, tanto para os edificios municipais do Concello como para todo as instalacións tamén de titularidade municipal. Un contrato no que xa se leva traballando bastante tempo, xa o estábamos facendo de xeito paralelo cando se empezou ca tramitación da ESE do alumeado. Este vai a supor un aforro importante, está calculado en torno a uns 400.000 euros, tanto na enerxía como no mantemento destes edificios municipais, desde a propia Casa Consistorial, a Lín Arena, instalacións deportivas, auditorios e mesmo os locais sociais das parroquias. Este contrato que hoxe tratamos vai a supor un aforro económico porque vai haber unha minorización nos consumos, tamén vai a supor unha reducción na pegada de carbono pola merma dos consumos como consecuencia da actualización e renovación dos equipos de iluminación e climatización, así mesmo vai a supor unha axilidade importante na tramitación porque cento de facturas van a quedar resumidas en prácticamente unha sola.
Iso vai a significar simplificar a tramitación dos expedientes relacionados con contratación ou unificar tanto o que supón o fornezo da enerxía como o mantemento dos propios edificios. Así mesmo, tamén vai a supor melloras nos servicios e nos tempos de resposta ás averías que se produzcan e aos mantementos das mesmas, e vai a supor tamén, por un lado, colocación de dispositivos xeradores de enerxía limpa e instalación de unha vintena de puntos de recargas de automóviles. O contrato vaise a adxudicar a UTE que van a conformar dúas empresas, Electrotecnia Monraval, que é unha empresa especializada en xestión de enerxía, tanto en edificios como en alumeado público, con relevancia e con unha traxectoria importante tanto a nivel estatal como mesmo aquí en Galicia. E a outra empresa é unha local, a FC Norte Global Casa, identificada como Framiñán, e esta UTE o que esperamos é que nos permita dar un salto nesa calidade na xestión da climatización, mantemento e iluminación dos edificios municipais e que desexamos que marque un antes e un despois cando empece a funcionar. Este contrato que se vai iniciar en breve, xa habíamos a nosa previsión e os cálculos así o están feitos para que este activado xa no primeiro semestre e intentamos cumprir os plazos. A activación deste contrato supón un novo punto de partida no funcionamento dos edificios municipais e significa un aliñamento cos ODS que nos marca a Xenda Urbana de Lalín e trátase da materialización dun dos proxectos xa recollidos no Plan de Acción da Xenda Urbana e marca un importante avance tanto na implementación da mesma como na dinamización dos obxectivos de gobernanza que están establecidos neste documento. Tamén implica seguir camiñando cara á consecución dos retos que nos marca Europa e para nós é unha satisfacción que en apenas 3 anos se vayan a actualizar todos os equipos tanto de iluminación, climatización, xeración de enerxía, entre outros, todos eles, claro, de titularidade municipal. Vai a supar un aforro casi de 1 millón de euros anuais entre alumeado público e de edificios, unha reducción moi importante nos consumos e, por tanto, supón unha aposta firme para o plan de sostenibilidade e de loita contra a descarbonización. O importe de contratación anual ascende a 1.419.843,65 e na vixencia deste contrato de 20 anos, 28.162.188,06. Nada máis. Ben, antes de darvos a palabra, como este é un contrato importante, comentar solamente que desde que empezamos este mandato estamos ca cantinela esta de que pouco a pouco irán vindo menos facturas a reconocimiento extrajudicial de crédito. Que saibades que este contrato anula case 20 ou 30 contratos pequerrechiños. Contratos dos ascensores, contratos dos extintores, contrato de enerxía de Fenosa ou da que sea, que sempre nos torean porque non damos feito un control exhaustivo, nin nós, nin ningún concello, que mandan as facturas cando lles peta, que incluso a factura a final de ano, cando tes que cerrar o ano, hai que pedirlle, por favor, que facturen, que sea un mundo ao revés, pero si ocurre, e vos, tú este responsable de goberno, sabédelo, polo tanto, acábase toda esa vaina de ter que andar detrás do de Fenosa, de ter que andar detrás dos que cargan uns tintores, etcétera, etcétera. E, sobre todo, que axilízase moito a todo o que é a tramitación burocrática da casa e supuñemos, queremos pensalo, que cunha mellor atención porque, obviamente, estas empresas teñen que especializarse neso e teñen que dar un servicio mellor do que temos agora. En teoría, se vede o pliego, vedes que cando se funde unha bombilla na casa consistorial hai que arreglala casi de inmediato. Agora, ás veces, arréglase cando se pode. E o mínimo pasa con outras cuestións donde unha empresa privada terá o máis fácil. Eu poñevos, por exemplo, nos sacamos un concurso para o mantemento dos ascensores. Tiñamos un mantemento perfecto dos ascensores. Veu unha empresa e ganoulle unha empresa a outra
por €1. Por culpa dese euro, obviamente, houve que darlle a outra empresa. Sabedes cal é o problema? O problema é que a empresa que está atendendo os ascensores, que non é a empresa que os fixo, pois xa moitas veces non ten pezas, o secretario e máis eu xa quedamos 2 ou 3 veces, non xuntos, pero si atrapados no ascensor, pero podemos quedar xuntos perfectamente. Quero dicir que a diferencia é que uns ascensores, que é unha tontería, tú tes que llos dar técnicamente a empresa que non é a que os fixo por €1 o mantemento, porque é así a norma. Sin embargo, unha empresa non ten por que facelo, porque como que quere emitir un bo servicio, non lle importa, pois ao mellor pagar €1 máis e ter a empresa que foi a que construiu os ascensores e a que sai calquer tipo de problema, como está habendo, porque ahora mesmo temos problemática nos ascensores, pois, sin dúbida, que ademais nos comentan que as placas deses ascensores que non as hai, é mentira, sí que as hai. Eu informeime onte, sí que hai esas placas, o que pasa é que hai que pagalas. Ese é o problema, non? Entón, esas cousas que son cousas que parecen de perugullo, pero en teoría con isto ímolo evitar. Por lo tanto, non é só o aforro económico que é importante, porque que saibades que aínda que non sean os 400.000 euros, porque sea unha estimación, probablemente sexa menos, ao mellor son 300, é un bo aforro, pero a pegada vaise reducir moitísimo a descarbonización. Eu podo vos decir que moitos alcaldes chámame, pregúntanme polo tema do alumeado público e máis polo tema da ESE do Concello. Aseguro-vos que aquí somos un pouquiño vanguardia e aseguro-vos que dentro de pouco os concellos de máis de 20.000 habitantes de Galicia, que somos 23, imos ter toda esta xestión en eses, porque non se dá feito millor desde o Concello. Non tes medios, sobre todo cando toca os fins de semana e por aí, que, por certo, é cando se averían as cousas. Por lo tanto, queremos que aquí damos un pulo importante en aforro de temas burocráticos, un montón, en aforro de temas de buscar as empresas adecuadas que che arreglen un aire acondicionado, que estes edificios son complicados, tanto a Arena como o Concello, como o Xesús Golmar, son edificios complicados do punto de vista enerxético, e modestamente creo que por aquí vai a senda do futuro, e creo que por aquí van a ir moitos concellos detrás de nós. Eu que dá primeiro dá 2 veces, e eu quero pensar que dentro dun ano, cando este todo implementado, porque isto, en teoría, se todo vai ben, debería collelos despois do brao, empezaría a funcionar a cousa despois do brao, logo todavía hai que facer todo o proceso, que ao mellor no ano deste ano non se dá acabado na súa totalidade, pero que porque vai levar un tempo, porque que saibades que o 50% da enerxía que se consume en todos os edificios municipales, que non é pouca, ten que estar obtida de fontes renovables. Eso quere dicir que terán que poñer un parque fotovoltaico, un parque non, 2 ou 3 axeitados e 2 ou 3 máis ou menos grandotes para que, de algún xeito, se poida contribuir a ese 50%, que non sei cantos kilovatios son, pero que son un montón de miles de kilovatios e que se teñen que producir con enerxía solar, porque aquí outro tipo de enerxía non creo que se poida. Así que ese é un pouquiño a idea que temos con este proxecto. Levamos moito tempo encima dela. Dicirvos que eu teño que recoñecer, e tamén quero aproveitar aquí para dar as grazas, que este tema ven da época onde o que fora alcalde de Rodeiro, Eliseu Dieguez, que era director do INEGA, manduvo minca cabeza dicindo que o futuro da enerxía nos concellos era con ESE, tanto polo alumbrado público como por os edificios. Eu non sabía nin o que era unha ESE. Eliseu me explicou que era unha empresa de edificios enerxéticos que funcionaba en Europa, que xa estaban funcionando en Alemania e que iban a estenderse a toda Europa. E isto agora hai máis dunha década que se falaba dun ESE, pero que obviamente non había ninguna nin para copiar. Ahora, afortunadamente, xa hai moitísimas en España, pero nós somos aínda dos primeiros, sobre todo en Galicia. Así que, explicado isto, pois, ten a palabra os todos os grupos políticos. Para todo o Bloque Nacionalista Galego, non, por parte do PSOE, Alba, ten a palabra. Eu vou ser moi breve. Nada, estamos a falar dun contrato que ascende a preto de 30 millóns de
sí, euros, o máis relevante do mandato, incluso tamén do anterior, así que non está de máis que falemos un pouco dele. En concreto, o importe son 28.162.000 euros, unha licitación que aumentou en case 4 millóns dende a súa publicación. Nós xa puxemos todas as consideracións técnicas en riba da mesa no seu momento, co fin de mellorar o contrato. O certo é que votamos de menos que se tivera máis en conta a oposición nun contrato desta cuantía e, sobre todo, desta duración, porque vai estar vixente durante varias legislaturas. En todo caso, ora xa estamos axudicando e non imos volver a entrar nesas cuestións, pero non quero deixar pasar a oportunidade de falar e facer fincapé nas comunidades enerxéticas. Convén recordar que existe esta figura e que pode ser interesante porque xeran enerxía renovable, a xestión e os beneficios poden quedar aquí con un maior reparto de riqueza, permiten crear infraestructuras de produción enerxética local que podería ser xestionada ou ben polo Concello ou ben externalizar a súa xestión. Podería neste contrato terse sustituído ou complementado cunha comunidade enerxética que estivese participada ou ben pola veciñanza ou tamén por empresas da contorna. Temos exemplos ao lado, antes que falaba Belino de Silleda, tamén hai que mirar a parte boa, non? E o Concello de Silleda vai moi por diante nosa nesta materia, con proxectos en riba da mesa de renovables fotovoltaicas, con comunidades enerxéticas, ca rede de calor que xa fai tempo que teñen en marcha. Non son os únicos, tamén podemos fixarnos nas comunidades enerxéticas da Arousa, de Camposancos non a parroquia de Lalín, ou mesmo Bergonte ou Arteixo, onde tamén contan con elas. En todo caso, nós vamos a absternos na votación, máis que nada para ser coherentes con todo o que expuxemos no anterior pleno que se tratou a ese, e nada máis, era máis que nada para explicar o sentido do voto. Remato. Gracias, Alba. Turno para Soe. Non. Ben, pois eu simplemente xa para cerrar entón dicirvos que é un contrato importante e 20 anos porque como leva o 50% da produción en fotovoltaica, o período de amortización das placas razonablemente son 20 anos. Eu podo asegurarlles que sí, que eu teño na miña casa e xa teñen agora 20 anos e ainda están producindo, perderon ao mellor un 15%, pero non é moito, eu pensaba que iba a perder máis. Daquela non se sabía, e perderon aproximadamente un 15%, pero na miña casa teñen agora 18 anos. Eu fui un dos primeiros en poñer fotovoltaica e podo dicir que estou conseguindo un aforro importante na casa. O mes pasado, por exemplo, só paguei o término de potencia, por lo tanto, creo que é unha enerxía xa bastante, é un sistema xa bastante maduro e creo que aquí que o 50% vai se producir por esa vía. Así que eu creo que desde o punto de vista do Concello é importante. E logo un tema tamén non menor, porque aínda que non está moi claro que carajo vai pasar cos coches eléctricos, e nós agora mesmo hai un punto, 2 puntos de recarga. Aquí van 20 puntos de recarga que van poñer por todo o Lalín, vamos a distribuir o mellor posible, pero van ser 20 puntos, máis os privados que haxa. Pero só esta empresa vai ter que poñer 20 puntos. E logo privados, poñeránse, algunhas casas comerciales poñerálos. Aquí, por exemplo, ali no Mercadona, hai algúns puntos de recarga mentre vas coller o coche, pero claro, non ten o cargador ese, ten o cargador de enchufe, co cal é unha hora que vas ali comprando cargas para medio kilómetro. É dicir, pero bueno, o que fan falta é cargadores bons e cargadores que valgan para cando haxa moitos coches eléctricos que a xente poida andar con eles, senón vai ser difícil, pero esa é outra tocata. En todo caso, van 20 puntos, máis os que hai agora mesmo, que hai eses pequerrichillos de Mercadona, máis outros 2 grandes que hai, e logo, pouco a pouco, irá habendo máis, sei que isto do coche eléctrico vai por riba. Así que eu agradeceríalles que tuveran en consideración que este é un tema que non afecta só ao Goberno neste momento, sino que afecta a toda a corporación, porque o aforro que se produzca con este sistema vai ser un aforro considerable para o Concello de Lalín. Alba, eu non é por poñernos medallas, pero con todos os respetos, imos bastante máis diante, e non quero mencionar a ninguén de calquer outro Concello galego. Cando hoxe adxudiquemos isto, Lalín é o único Concello de Galicia, o único, que terá en ese o alumbrado público e en esos edificios públicos municipales todos.
absolutamente todos. E seremos o único concello de Galicia, o único, de momento. Haberá outros, así que eu respeto que fan outros e aplaudo, porque todo o que sea montar esas chismas, pero nós agora non temos que montalas, Elba, porque xa as monta a empresa esta por nós. Por lo tanto, montalas desde o concello é cando menos complicado, porque ti podelas montar, pero despois, quen che fai o mantenimento adecuado? Despois xa sabemos todo o que pasa con esas cousas. Por lo tanto, eu creo que sobre o tema do aforro das comunidades enerxéticas tamén hai que velo, porque non é unha panacea, Alba? Porque o tema das comunidades enerxéticas nos estamos con district heating que montou a Xunta no Instituto Ramón Aller. Ali collemos as termias para a gardería e máis para o auditorio. Sabedes unha cousa? A nivel, digamos, ornamental, queda ben. Estamos contentos. Pero co que temos que pagar non aforramos casi nada, Eu quería aforrar máis. Entón, eso que se fai con Astilla, que está moi ben, entón, no, pero quero dicir que agora terá que ver a empresa, que ao mellor compensa a empresa de poñer ela un propio sistema e desconectarse do sistema que puxo ali a Xunta. Por que? Porque tampouco é tan barato, é dicir, eu creo que hai sistemas máis baratos. En todo caso, hai que apoiar ese tipo de funcionamento e nós estamos de acordo. E tamén dicirvos que o outro día, cando estuve na reunión ca Conselleira de Industria polo tema da cuarta fase do polígono Laín 2000, eu pedinlle, que xa sei que hai un proxecto da Xunta de Galicia para os polígonos, que os nosos foron dos primeiros, queren facer comunidades enerxéticas en todos os polígonos de Galicia. Eu pedinlle que Lalín, que a ver se podían estar aí entre os primeiros, para nos dous polígonos nosos, facer unha comunidade para todos os propietarios para autoproducir a súa enerxía. E neso estamos xa traballando, que iso sería importante, non só para o Concello, que temos ali uns edificios, pero para os propios empresarios do polígono, que sí que van a forrar e van ter máis calidade de servicio. E nós ali temos a gardería, temos a EUNED, e a máis temos o edificio polivalente aquel, dicir, temos 3 edificios ali que en teoría tamén íbamos a forrar. Pois moi ben, moitas gracias. Pasamos entón a votar este punto. Eu quero agradecerlle e remato o esforzo de paz neste tema dos técnicos municipales e todos os que tuveron, quen máis que a ti que tuvo que ver con este proxecto? Os concejales de área que aportaron a documentación todas, tanto Pablo como Pepe Primo, como Abelino, todos os que tiñan edificios ao seu cargo, no seu momento tuveron que ir traballar ali ca empresa que fixera a valoración da enerxía que consumía cada edificio, que eu xa sei que a oposición, e se eu fora a oposición probablemente faría o mesmo, nunca lle quere reconocer nin o pan nin a sal ao goberno. Pero neste proxecto traballamos, Bueno, este proxecto traballámoslo moi moito, e como digo, está na miña cabeza desde hai 10 anos. Desde hai 10 anos, cando non sabía o que era. Ben, votamos entón. Ángel, non me sale o teu, agora sí. Ben. Votos emitidos 21, 12 a favor do Partido Popular, non hai ningún voto en contra, e 9 abstencións dos membros da oposición. Queda aprobado como maioría. Imos co punto 7, moción do Grupo do Goberno solicitando ao Goberno do Estado a mellora do firme e outras medidas de seguridade viaria nas estradas nacionais da rede estatal da Bisbarra de Lalín. Ten a palabra Abelino. Como era? Estes son 5 minutos e depois 3, non? Sí, 5 é o propoñente e 3 o resto. Ben, 5. Ten a palabra, Abelino. Ben, pois hoxe traemos este pleno pois un asunto que creemos que é realmente urxente e que afecta directamente pois a veciñanza e non é outro que o estado deplorable na que está a Nacional 525, a Nacional 640 e a Nacional 541, que perscorren a contorna do Deza e Tabeirós Terra de Montes. Unha estrada pola que pasan pois uns 18.000 usuarios diarios e que vemos que están nunha situación de deterioro alarmante
debido pois á total inacción e mantemento que está a facer pois o Ministerio de Transportes nos últimos 6 anos. Sin dúbida é unha auténtica vergonza, e así é o sentir de toda a xente, pois como están a día de hoxe estas carreteras e que obedece ao total abandono do Partido Socialista. As nosas estradas están cheas de fochancas, fendas, problemas de drenaxes, sinalizacións deficientes, cruces perigosos, sin dúbida, pois unha situación que está a complicarlle pois a mobilidade e tamén, como non, a competitividade pois da nosa zona. Tamén quero aproveitar neste punto para decir que recentemente se apoiou esta proposta na Diputación de Pontevedra, xa que estas redes pois percorren 27 municipios da nosa provincia que suman 317 kilómetros totais. Como digo, é inaceptable que tivéramos que chegar a esta situación e ter que poñer a voz de alarma por como están a día de hoxe as carreteras. Creemos que o estado das estradas nunca foi tan malo e isto é unha responsabilidade directa do Goberno central, que en moitos casos prefire invertir nas redes e invertir moito máis nas redes de Cataluña, tendo menos kilómetros estatais que nas de Galicia. E, como digo, pois non podemos seguir permitindo esta situación. Tanto é así a situación que ata o propio ministro Óscar Puentes admitiu recentemente no Congreso de Diputados o mal estado das estradas. Admitiuno, recoñeceuno, pero seguimos sen ver accións concretas. Esa evidenciase a importancia que lle dan desde o Partido Socialista a Galicia, e neste caso a Lalín e a comarca do Deza. Toda a xente, transportistas, veciños, vemos nas noticias constantemente, e no outro día salían unhas señoras totalmente indignadas, pois denunciando a situación na que nos atopamos. E, como digo, desde o Partido Popular exixiremos estas melloras e o que é de xusticia. Así é que se presentarán tamén mocións nos 27 concellos afectados para seguir mantendo esta reivindicación viva, xa que non cesaremos hasta que se cumpra coa súa obriga e realicen os investimentos necesarios para garantir a seguridade viaria. Unhos investimentos que, por outra parte, vemos como a Xunta de Galicia ou a Diputación de Pontevedra si teñen mantidas as súas vías e si se ve que se poden manter en boas condicións. E mentres o Ministerio siga a facer oídos xordos ás nosas demandas, abandonando a súa responsabilidade, nós, como digo, seguiremos reivindicando. É hora de que se den conta aos señores do Partido Socialista de que Galicia non é unha provincia de segunda, porque a vostedes xa non lle dan nin o trato de comunidade que lle dan de provincia, e tamén, que os vexo un pouco despistados, aos señores do Bloque Nacionalista Galego, que hai que recordar, e eu non me cansarei de dicilo, que se está gobernando Pedro Sánchez, en parte, tamén é gracias ao Bloque Nacionalista Galego. Que falando tamén, quero aproveitar, falando das carreteras nacionais, non sei, teño dudas de onde van as pancartas estas das rebaixas do peaxe, que desapareceron de repente, e os recibos da peaxe siguen sendo os mesmos, e non sei que sería desas pancartas que colgou o Bloque Nacionalista Galego a cambio de darlle a investidura a Pedro Sánchez, e que, como digo, non sabemos nada deles. Xa para ir rematando, non imos seguir permitindo que continúe esta situación de abandono na que se atopan as carreteras nacionais, e podo dicirlle que a paciencia da xente pois estáse a esgotar, e con razón. Nós creemos que é necesario que acometan xa un plan extraordinario de rehabilitación de firmes, porque dentro de pouco algunha das carreteras nacionais, aparte de estar cheas de conos, que agora é o que están poñendo son conos, dentro de pouco, como sigan así, xa case parecerán corredoiras, que estos son tan coñecidas en Galicia, as súas carreteras. Moitas grazas e nada máis. Gracias, Abelino. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Paco, ti ou... Ti. Bueno, Abelino, tardaches un minuto e 16 segundos en falar de Cataluña, e agora a ver canto tardas en falar de ETA. Bueno, en fin, nós estamos, claro, esta típica, a ver, porque, a ver, eu, desde o BNG vos facemos un convite, a ver se sodes capaces un día de traer unha moción
que non sexa para atacar o goberno do Estado, cousa que a nos entenderás que non nos preocupa, para saber que se sinte. É unha cuestión dese tipo, non? Entón, nós estamos de acordo no que estas estradas están moi mal, que hai que arranxalas. Nós vamos votar a favor sin ningún tipo de problemas. Nós non facemos como vostedes, que votan en contra de cuestións moi importantes que nós presentamos. Non temos ningún problema en facelo. Teñen un estado deplorable, como dixo, inaceptable, a situación como están, e que hai unhas señoras indignadas. Bueno, pois eu tamén me solidarizo exactamente con esas señoras indignadas que teñen todo o dereito a estalo, como estou eu. Non falou de señoras. Sí. Entón, se hai señoras indignadas, a noso apoio e pancarta o canto para defender eso, vale? Entón, conten con nós. Pero tamén quería sumar a esta moción e dándolle a seriedade que creo que ten, porque efectivamente case unhas señoras indignadas para que vostedes presenten isto, pois eu o que quería, como BNG, é dicir, as do Estado dan pena, correcto, hai que arranxalas, pero supoño que as da Xunta, que vostede tivo o atrevimento de decir que están en bo mantemento, hai que ter un rostro, vamos. Entón, eu se suma a esta moción a mesma exixencia, as da Xunta, porque vostede me quere dicir que, por exemplo, bueno, a de Lalín Cruces está xa para arranxar, vale? Pero como está adxudicada. Sí, digo que está para arranxar, sí. E non está mellor a de Cruces que a de Lugo. Pero, hostia, usted cando eu falo aténdeme a algo. Entón, estou dicindo que sí, vale, que esa está. Pero a vella de Carballiño, esa está mellor que algunha das Cadín. Pero que sea a vella. Claro, é a vella, total. Cal é a vella de Carballiño? A de Moneixas, a xesta, esa está moi ben. Esa de quen é? Se da Xunta. É da Xunta. A de Don Ramiro está ben, que é da Xunta. Non, por aí non dá. A de Rodeiro está moi ben tamén. Entón, home, se somos serios, que dan pena unhas e outras. Entón, eu creo que esta corporación se terá que dotar de seriedade e ter o mesmo criterio para todos. Non, se non suman, votamos a favor. Pero, Paco, é mellor que para o mes que ven traeste unha moción da Xunta e votamos a favor. Vamos co PSOE. Anxo ten a palabra. Bueno, eu vou ser moi breve, porque basicamente, unha vez máis, o único obxectivo da moción que traen hoxe aquí pois é facer barullo e utilizala como pretexto para atacar o goberno de España e o Partido Socialista. Que si Cataluña, que si Pedro Sánchez, faltou ETA, pero aparecerá nalgún momento. Si teñen sobre xente indignada, teñen unha petición na Xunta de Goberno do 3 de maio dun veciño que presentou un escrito no Concello solicitando que se arranxe o tramo comprendido entre a Rotonda de Willy e a Casa da Crespa. Podenlle facer caso. E teñen máis peticións tamén de deterioro de algunhas estradas que son da súa titularidade. Nós estamos de acordo en que o estado das estradas nacionais é deficiente e pensamos que compre melloralo con urxencia. E por ese motivo celebramos que o Ministerio de Transporte anuncie unha inversión de 8,7 millóns de euros precisamente na nosa provincia para condicionar as estradas nacionais, entre elas as tres que vostede menciona na súa moción, precisamente as que pasan pola nosa comarca. Eso entendo que é unha acción concreta, que é o que vostede está demandando, non? Vostedes din que o proxecto elaborado polos técnicos do Ministerio de Transporte é insuficiente, pero non concretan demasiado, non? Vostedes despachan os máis de 500 folios do pliego técnico, despáchanos cunha frase. Din que o que hai que facer, así en xeral, é remudar todo firme. E se o proxecto contemplase remudar todo firme, pois vostedes dirían que non vale porque o que hai que facer é modificar o trazado das estradas ou calquera outra burrada. O caso é que vostedes nunca van estar satisfeitos porque, como acabamos de comprobar na súa intervención e como comprobaremos dentro dun anaco na intervención do señor alcalde, o seu único interese é disparar contra o Partido Socialista. E como comprenderán así, é imposible chegar a ningún acordo. Por lo tanto, nós non imos apoiar a súa moción, pensamos que non ten rigor ningún e, ademais, insisto, valoramos positivamente a resposta do Ministerio de Transporte a un problema que preocupa con razón
a moitos laninenses. Moitas grazas. Gracias, Anxo. Ten a palabra Miguel Medela. Bueno, bons días a todos e a todas. Bueno, pois nós, desde logo, que estaremos sempre a favor, de acordo con todas as mocións que se presenten para beneficio dos veciños e veciñas do noso povo, non? E tamén da provincia de Pontevedra. Pero está claro que as estradas que menciona, pois sí que urxe un arranxo xa, porque a verdade é que están todas bastante mal, sean do Estado ou sean de quen sean, non? Pero tamén quero recordar aquí que hai carreteras da titularidade da Xunta que están bastante mal, como pode ser a PO 203, a PO 902, a PO 534, non? Esas carreteras urxen bastante tamén o arreglo, tanto como as outras. Bueno, quizás a do Estado a que vai a Lugo, pois quizás sea a que peor está de todas. Que esa, además, xa hai tempo que está mal e urxe bastante o seu arreglo. Si quero dicir que por aquí as que polo tema que foi a pleno da Diputación, non? Que quizás o que mellor teña as carreteras aquí no noso Concello sea a Diputación, ademais agora están arreglando as cunetas e tal, o sea que nós estaremos sempre a favor de pedir a quen sea quen sea, o arranxo das súas estradas, nada máis. Gracias. Ten a palabra Belino. Ben, en primeiro lugar, eu non lles teño culpa e, claro, vostedes intentan mesturar todo, eu non lles teño culpa de que os datos sean así, que se este investindo moito máis nas redes nacionais de Cataluña con moitos menos kilómetros que nas de Galicia. Eu non lle teño culpa deses datos. Logo, o das señoras indignadas, bueno, non está o señor Vilariño, pero sempre me está sacando as cousas de contexto e era un exemplo dunha noticia que saían porque reventaran unha roda. Logo tamén dicirlle, señor Anxo, que claro, mire... Xa chegou o Paco. Que decir, Anxo, que o maior, nós fixamos no ano pasado o maior plan de infraestructuras e non só o Concello e solamente este goberno meteu máis d'1 millón de euros para mantemento e reparación das pistas municipais. E fálame vostede aquí que quere vir vender 8,7 millóns para 27 concellos ca capacidade que teñen as vías do Estado. Hombre, sexamos un pouquiño serios, eso é como decir que, benvido sea, pero 8,7 millóns de euros, como diría miña abuela, non chega nin ao cabo da muela. Entón, por favor, señamos un pouco rigurosos, porque un solo concello como o de Lalín, nas súas vías o ano pasado, que fixo o maior plan de infraestructuras, meteu máis d'1 millón de euros. E pretende vostedes vendernos aquí como un gran logo 8 millóns de euros para 27 concellos e, ademais, ca capacidade que teñen as vías do Estado comparada co que teñen, por exemplo, as pistas municipais. Hombre, señamos un pouquiño máis rigurosos. E fala vostede de acordos, e non quero entrar neses temas, pero aquí sempre estamos dispostos a chegar a acordos. Quen fala de levantar muros e esas cousas todas que non vou entrar son vostedes, non somos os do Partido Popular. Dito isto, e como hoxe, e con isto quero rematar, a realidade, por moito que digan, é que as estradas nacionais, e non é por confrontar, están nun estado deplorable, nun estado no que está habendo incidentes constantemente e nun estado que dá vergonza velas porque son as únicas carreteras que vemos con cartéis e señalización de que hai que ir a 40 porque está mal o tramo, cheas de conos, e eso solo está a pasar nas redes estatais. E esta é a realidade. E a poden comprobar calquer veciño e veciña, por exemplo, que colla hacia Lugo, que dá pena ver como está esa carretera. Moitas gracias, Abelino. O das señoras, xa sabes, Paco, que foi unha noticia, onde unhas señoras estaban indignadas porque lle reventou unha roda. Bueno, xa. Ben, en todo caso, tedes que entender que nós traigamos aquí isto porque, primeiro, é normal, políticamente, o Partido Socialista non é o noso partido, xa ele se encarga de botarnos encima ao PP todo o divino e o humano e todo aquilo que se pode acumular co que eles chaman o fango, que manda narices, é un mundo ao revés. Dixo o poto ao caldeiro, sácate de aí que me ensucias. A verdade é que quen virían a vostedes se as carreteras nacionales estuveran ahora mismo rexindo o PP Madrid. Mirade, é un desastre monumental o goberno do PSOE en Madrid, pero non é un desastre
porque xestionen mellor ou peor, é que non xestionan nada. Mire, sabe o que pasou realmente cas estradas estatales? Voullelo dicir porque vostedes creo que non o saben, e ao mellor non o saben moitos da corporación. Había uns cartos para mantemento da rede viaria estatal. Eses cartos non foron suplementados. Cando foi a pandemia, detraeron deses cartos, en teoría iban pasar menos coches, detraeron deses cartos para outras partidas que facían falta. Normal, na pandemia. Bueno, pois resulta que acaba a pandemia e non suplementan, non igualan os cartos que tiñan para mantemento. Xa non é que lle puxeran máis, é que nin nos igualaron. Entón, claro, sabe unha cousa? Estamos con cartos para manter as redes do Estado os mesmos despois dos que quitaron da pandemia. É dicir, que faría falta multiplicar eso por 2 ou por 3. Entón, ese é o que se chama mala xestión, Anxo. E diste, xa vai vir o alcalde dicíndonos, botándonos encima ao Partido Socialista. É que, perdonádeme, pero como xestores sodes un desastre. Sodes un desastre porque as carreteras nacionales, aquí estamos uns con máis edad que outros. Eu son dos que máis teño, dos que estamos aquí. Eu non acordo en toda a miña vida que as carreteras do Estado estuveran tan malas como agora. Nunca recordo. Eu teño a miña filla en Lugo e de vez en cando vou a comer con ela, vou a ver alá e utilizo bastante esa carretera. Un día viña ás 11 da noite e en Guntín non me funda a carretera de milagro. Viña algo despistado e un bache que había ali, un bache non, unha rataila de baches, aparecín no arcén. Menos mal que non caí pa cuneta. Quero dicir que non son nin moi mal conductor nin bo. Eso nunca, eu cando vin aquelo non hai ningunha pista en Lalín que estuvera como estaba en Guntín. Ningunha pista de Lalín, ni de ningunha parroquia está como aquelo. Entón, Anxo, esa é a responsabilidade do Ministerio. Por lo tanto, eu entendo que vos queirades protexer o vosso partido. Pero, Concho, nós aquí cando traedes unha moción dunha pista, dunha carretera da Xunta que está mal, votamos a favor. Cando vides pedir aquí calquer unha ambulancia... Perdón. A ver, cantas mocións do bloque votamos a favor? Se quere recordo o chaseo, Se quere recordo o chaseo. En todo, nas ambulancias, cantas veces votamos a ambulancia a favor, cantas veces... Bueno, tedes memoria selectiva. Tedes memoria selectiva. Vos, mira, oiche, Paco, colle e ponlle, en vez de todo, en vez de filtro, quita o filtro e ponlle todos. E ves as que votamos a favor. Non te imaginas. Non te imaginas. E tamén algunhas do PSOE. Pero vamos a ver. O que está facendo o PSOE, que as vías nacionales nunca pasou na historia da democracia. Nunca estuveron, pero están mal aquí, pero están mal a toda España, Eu algunha vez que vou a Madrid en coche, a autovía A52, alá o paso por como se chama, Sanabria, aquilo, eu cometo unha infracción que cometemos moitos, que é ir polo carril de izquierda para non ir pola dereita porque vas así como nunha montaña rusa, Concho. Unha infracción pequeniña, é dicir, ir sin, tens que te poñer no carril dereito para adelantar o do izquierdo, entón, supuestamente, teño máis tendencia a ir polo carril rápido porque o polo outro está intransitable. Entón, hai obstáculos. Por certo, nas autovías poñen señales de limitación de 30 a 40 en algún tramo. Nunha autovía, Eu xa non digo que o poñen na carretera de Rodeiro, na carretera de Lugo, é que o poñen en algunha autovía. Por lo tanto, mirade, eu entendo que vos queirades defendelo, pero non é defendible. O que está ocurrindo cas carreteras nacionales nunca pasou na historia, E aí terá que ser o que goberna ou que se poña as pilas. Xa sei que é difícil, que non hai cartos, pero terán que quitalos de outro sitio, en vez de darlle tantos para Cataluña, que manden algún paso a outras redes. Ben. Sí, non hai problema. Que as carreteras están deterioradas, xa dixemos que sí, que teñen razón. Nunca estuveron tanto. O que pasa é que vostedes están pedindo unha acción concreta e o Ministerio anunciou unha acción concreta. E vostedes non están valorando esa acción, non a están valorando porque o pliego técnico ten casi 600 folios que vostedes non leron. Entón fan unha enmenda a totalidade e dicen non, é que hai que levantar todo firme ou modernizar toda a plataforma. Vostedes non leron o pliego técnico, vostedes non saben a que se refiren esas obras. E se queren comparar, comparen a inversión que acaba de anunciar a Deputación
de Pontevedra coa inversión que acaba de anunciar o Ministerio. Comparen o gasto por quilómetro en mantemento. E se queren falar de mantemento de estradas e de si este o peor período ou o mellor período, eu quero recordarlles que entre o período 2012 e 2018 produciuse o maior recorte en mantemento de estradas. En ese momento gobernaba Mariano Rajoy. É así ou non é así? E chegaste vos e non nos suplementaste. Pero, perdón, é así ou non é así? Quer dizer, quen máis recortou en mantemento de estradas e o mellor, porque a vida útil dun pavimento creo que son de 15 anos, o mellor, algunhas das fochancas que hai hoxe teñen que ver con esos recortes de hai ben pouco tempo. A ver, Anxo, eu entendo que... Pero valores, é que non podemos vir sempre aquí. Anxo, É como a moción do autobús, e non saben nin cantas paradas de autobús hai. A moción desta, tal, e non saben nin o que di o pliego. E é todo así. Anxo, mira, o que afirmas é doloroso porque, hombre... Non ataque personalmente. Fáleme do pliego, das carreteras ou dos datos. É algunhas cousas que respeto de ti, pero tamén ti tes que ver que cando o teu partido che manda uns argumentarios, pasarlle polo menos un filtro. Como que os autobuses non sabíamos as paradas? Claro que non sabíamos todos, pero o que sabíamos é que de Lalín suspendíana. É o único que me importaba a min. Eu preguntei aquí e non o sabía ninguén. Mira, o que sabíamos é unha cousa, que a parada de Silleda e de Lalín desaparecían, punto. Esa é suficiente para unha moción. Como a lei de bienestar animal tamén, que se refería aos animales de traballo. A lei de bienestar animal é unha barbaridade vosa que non hai por onde collela. É todo así, a lei de barbaridade vosa que non hai por onde collela. Que ningún concello está cumplindo, nin os vosos. Nin os vosos concellos cumplen. Ti sabes que nós en teoría temos que ter un veterinario 24 horas de acordo con a lei animal. Ningún do SOE o tedes. Ningún concello do SOE o ten. A lei de bienestar animal é unha barbaridade estratosférica. Pero bueno, se ti queres defender o que fai o teu partido, eu respeto. Eu defendo que hai que ler a documentación. A realidade é que nunca estuvo tan deteriorada as capas de firme, nunca estuveron tan deterioradas, nunca. Xa lle din a razón neso, están deteriorado e merecen que se reparen. Pero nunca estuveron tanto, e non podes decir que é da época de Rajoy, porque aquí realmente cando se... Pero que mentira, Cris. Cando se deteriorou foi na época da pandemia que se lle quitou unha... A ver, para mantemento xa non había o que facía falta. Xa non había o que facía falta. Entón, cando ven a crisis que despois de Zapatero, para non rescatar este país, quitáronselle cartos. Pero logo veu a pandemia e quitáronselle cartos e non se suplementaron por segunda vez. Eu digo os datos de todos estes anos. Dos últimos anos a inversión. Desde Rajoy para diante. Eu creo que, mira, aí non vamos chegar a un acordo, pero co SOE que irá defender eso non é de recibo. Mirade unha cousa, Anxo, porque ao mellor ti non controlas eses datos e eu respeto, pero mira, 7 millóns de euros para a provincia é como para Lalín 20 euros. Pero, por favor, 7 millóns de euros metelo nas vías do Estado, levas calquera, mira, só un Cotobade xa fai falta máis, só na carretera de Lugo, pero accións concretas, pero que accións concretas, ti conoces, fuches por un movimento algunha vez, vai por un movimento, mira ali diante da casa de Román, mira ali un movimento, aquela fachada, aquilo se non hai que levantalo todo e volvelo a facer de novo. Venga. Teño seguro. Que dis que teño un seguro? Pois, eu seguro teño, se rompo o coche. Rafa, tes a palabra. Si pido unha cuestión de orden, durante o pasado mandato, este mandato, nos fixamos un regulamento, quitamos a posibilidade de presentar mocións nos plenos, menos mocións nos plenos, e eu creo que isto é un desmadre este pleno. Eu pido, non é a palabra, non é seriedade, pero se temos un regulamento que cumplamos, temos uns tempos, poden ser flexibles, pero que isto non nos leva absolutamente a nada. Venga. Con todo o respeto para todos. Ademais, neso non vamos chegar a un acordo só e máis nos. Que envolvería se estuviéramos gobernando nos Madrid? Menos mal que non estamos. Vamos a votar. Votamos, por favor. Votamos o punto 7, que é a moción do Grupo Popular. A ver, non vai ahora, non? Falta Teresa. Biz.
Non, que non me marca a min tampouco. Ahora sí. Votos emitidos 21, a favor 16, que son os do Partido Popular e Compromiso, en contra os 3 do PSOE e 2 abstencións do Bloque. Queda aprobada por maioría. Imos co punto 8, moción de compromiso solicitando a redacción dun proxecto para a creación dun bulevar na Rúa dos Viños. Ten a palabra? Rafael. No, pero aquí no, espera, que atascouse isto. A ver. Ni me obedece o meu, siquiera. Bueno, mentre se arreglan, a ver, o que pasa é que non che dou dada voz para que salga na grabación. Vice, está aí? César, tú como secretario tens que dicirle a un informático que ten que estar aquí, Non, é que senón non queda grabado. Facemos unha recesión de 5 minutos que eu tamén teño que ir ao baño, que bebo moita auga. Mentres ven, que ao mellor foi tomar un café, mentres ven, facemos unha recesión de 5 minutos.
Sí, hola. E aí, por favor, que veñan sentados, que din 5 minutos, non 10? Sí, sí. Ah, no, que non estou no pleno. Salgo agora, chamo agora, vale? Sí. Chamo agora, vale. Vai. Non vai, oh? Como non vai? Mira, agora vai. Esta iniciativa, e estaban casi todos, había algún comercio que poñía algunha reticencia pola cuestión de poder acceder aos coches, pero o que era a hostelería, pois estaba a favor. Das primeiras medidas que tomamos no ano 2015 cando entramos en goberno foi pechar a Rúa dos Viños as fins de semana. Eu creo que foi acertada porque estamos vendo que cando ven bo tempo pois as terrazas están ateigadas de veciños e veciñas, incluso se fan ali actividades, concertos e demais. Ademais é unha rúa na que non hai aparcamento porque está o aparcamento da Plaza de Abastos ao lado e polo tanto tampouco podería haber ese lexendario problema que hai en Lalín coa cuestión dos aparcamentos que lle afecta, que sempre provoca protestas por parte da xente, e tamén consideramos que tamén é unha medida de seguridade, porque eu supoño que, bueno, en moita parte da xente que está aquí no pleno, se Mari Carmen me permite, pois estamos vendo como, sobre todo nas fins de semana, hai nenos que a veces non sabe se a rúa está aberta ou está pechada. Eu xa teño contemplado máis dunha situación de perigo de pasando coches e nenos cruzando a rúa pensando que está pechada, co cal considero que non hai un criterio claro tamén. É evidente que unha plataforma única ali sería a caída, e todo isto vemos, pois, temos firmado co Goberno a colaboración no que é a Xenda Urbana pois como un complemento da chamada Amendoa Central, que é un proxecto que nós tamén, lóxicamente, apoiamos e consideramos que este proxecto sería interesante. Somos conscientes das dificultades económicas do Concello de Lalín e, polo tanto, non pedimos en este momento a súa execución, pero sí facer o proxecto, presentalo aos hosteleiros, aos veciños e veciñas, e que se valore por parte desta
corporación, non? E, ademais, eu penso que dentro dos múltiples plans de apoio económico por parte da Unión Europea que van a salir nos próximos meses, nos próximos anos, seguramente un proxecto deste calado sería ideal para poder acceder a fondos europeos. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, Rafa. A ver se nos vai agora. Pois, a ver, parece que colle. A ver. A ver, Paco. Pois, tes a palabra. A ver. Vale, pero porque lle dou... É que colle, solta... Ahora sí, Ari. Xa está, vale. Sí, tes a palabra. Bueno, é evidente que a Rúa dos Viños, Rosalía de Castro, é a rúa principal, foi motivo de controversia durante todo o período no que o PP se situou na oposición con respecto á súa peatonalización. Pechábase só as fins de semana, era obxecto de moitas críticas, pero despois continuouse a facer no goberno do PP como unha medida que parecía que funcionaba, sendo obxectivos, bueno, pois, posiblemente fose un non polo non, ao que nos estamos acostumados a que nos acusen, pois vostedes tamén o practican, entón. Aquelo de tratar un proxecto ambicioso de peatonalización quedou no esquecemento, a pesar de que todas as vilas e cidades van cara a ese sentido, cara a crear un modelo de vila pensado para a xente, onde os peóns, onde as persoas teñan protagonismo. Nada máis que hai que sair á rúa estes días que houve bo tempo para comprobar onde se xunta a maior cantidade de xente, que son dúas zonas da vila que son libres de tráfico de vehículos. Unha, a Praza do Concello, que está ateigada de nenos, nenas, pais e xente en xeral, e outra, a Praza da Igrexa. Daquela eu imagínome que a peatonalización tería acollida. Non sei se a falla de acollida é por parte do goberno, máis que por parte dos veciños. Pero para isto hai que ter un pouquiño de ambición nese tipo de proxectos e non vivir no acomodo permanente. A rúa Rosalía de Castro, bueno, pois eu creo que pasaría exactamente o mesmo, porque é o que pasa nas fins de semana. Imos votar a favor da moción de compromiso. O caso é que leválo a cabo é unha cuestión de vontade política. Non é a primeira vez que coñecemos que Compromiso leva isto no seu programa electoral, e o que pasa é que eu creo que igual sodes un pouco benévolos demais cando lle pedides isto ao goberno, porque isto entrecomillado de que se faga todo isto cando sexa posible, eu penso que a posibilidade é únicamente vontade, porque é que aquí neste Concello, pero é que aquí neste Concello, xa vou respostar a iso, cando se precisan cartos, saen de debaixo das pedras. Aí temos o exemplo da Gran Praza, eran moitos máis. É dicir, a vontade move montañas, casas, leiras... Bueno, a vontade move cartos. Repito, imos votar que sí, posiblemente, xa che adianto, que imos chegar a un acordo unánime, e o malo vai ser cando se pregunte cando se vai levar a cabo este proxecto, porque posiblemente a resposta sexa cando se poida, e con que cartos? Cos que haxa. E isto quedará no esquecimento outra. Ben, Ari, turno para o PSOE. A quen lle dou a palabra? Mari. A ver si, ahora sí. Mari, tes a palabra. Sí, ben, pois... Moi bons días a todos e a todos. A Rúa Rosalía de Castro, a Rúa dos Viños, como a coñecemos, é un dos espazos de ocio onde máis acuden os veciños e as veciñas de Lalín, e tamén a xente que nos visita, grazas en parte polo número de terrazas das que se pode disfrutar. A hostalería é un sector moi importante na economía da nosa vila, e por iso é que debe facilitarse a súa comodidade e, por suposto, a súa seguridade. Nos tempos que vivimos, temos que priorizar as persoas e non os coches. Son recomendacións da Unión Europea que nos advirten do dano que producen os coches ao medio ambiente. Nós estamos a favor de humanizar as rúas, xa o levábamos no noso programa electoral, por suposto, respetando os horarios de carga e descarga e tamén permitindo os accesos aos garaxes aos propietarios.
Ademais, miren, é unha rúa que non interfire en ningún momento o tráfico, xa que ten alternativas suficientes e pódese acceder ao aparcamiento da Praza do Mercado sin necesidade de pasar pola Rúa dos Viños. Estamos totalmente de acordo co que dixo Rafa, concordamos de que hai momentos de descoordinación por parte deste goberno a hora de definir os horarios e días de peche da rúa. E crea certa confusión, co perigo que isto conleva, sobre todo para os nenos e nenas que acuden con seus pais. Simplemente despistan, se eles non entenden que hoxe sí, mañá non, e a que hora, non? E tampouco nos parece correcto, nin estético, o sistema de peche que se utiliza na rúa. Unha valla de obra cunha sinal de dirección prohibida, pois, hombre, supoño que con un pouquiño de interés toparán algo máis aceitado. Non estou moi comentado entre os veciños que acuden ali, non? Por iso, a creación de un bulevar, pois sí, contribuiría moito á seguridade, millora o paisaxe urbano, a calidade ambiental, aumenta a biodiversidade e reduce o impacto acústico do tráfico e a contaminación do aire. Por outra parte, favorecería tamén os negocios da praza, como non. Por iso nos anunciamos que votaremos a favor desta moción que presentan os compañeros de Compromiso, porque entendemos que mellorará a calidade de vida das persoas. Polo tanto, animamos tamén ao equipo de goberno a que elabore un proxecto para crear un bulevar na Rúa dos Viños. Ademais, pois eso, algún proxecto europeo de fondos haberá adicado a estas iniciativas. E con respecto aos fondos europeos, non se despisten, non se vayan perder. Nada máis, moitas grazas. Gracias a ti, Mario. Por parte do Partido Popular vai intervir Pablo Areán, concelleiro de Urbanismo. Tes a palabra, Pablo. Sí, bons días a todos. Parece que abondamos casi todos sobre o mismo tipo de análise e interpretación do que sucede nesas calles, que por outro lado é obvio, porque sen dúbida a calle a Rosalía de Castro é unha das rúas máis dinámicas e máis animadas da nosa vila, e atrevo ademais a decir que é unha das máis desexadas e máis interesantes para a hostelería, onde incluso se abriu recentemente algún que outro local que aumenta a oferta nesta zona. Foi sempre unha rúa moi concorrida pola súa vinculación á feira e, aínda que atravesou momentos difíciles que fixo que provocou que algún dos locales tivera que pechar, pois actualmente conseguiuse, a través de certas actuacións que se fixeron, conseguiuse revitalizala. E xogaron unha parte importante nesta revitalización, pois, por exemplo, actuacións como a sucesión de eventos dinamizadores na contorna ou o peche da rúa, inicialmente vinculado a días e datas específicos que axudaron a estes negocios. Perdón. Que, por outro lado, tamén aclaro que xa levamos bastantes semanas, bastantes datas na que o peche das rúas é homoxéneo, completamente homoxéneo, onde se pecha os venres e ábrese o luns á mañá. É dicir, todo o fin de semana queda aberto e tamén se pecha incluso os vísperas de festivos e festivos. É dicir, é unhas datas totalmente coherentes e sempre son repetitivas. Non ofrecen ningún tipo de dúbida. Dito todo isto, todas as actuacións fixeron que a xente fora apropiándose deste espazo da rúa e hoxe, a día de hoxe, é algo completamente aceptado e compartido pola veciñanza. E vexo, ademais, que pleno teño que recoñecer que, ademais, me resulta satisfactorio, que están a poñer sempre encima da mesa gran parte do noso programa electoral e das medidas e os plans nos que estamos a traballar. Falase habitualmente da xenda urbana, da amendoa central, do plan de tráfico, etc. Entendo, ademais, que isto é un respaldo ás nosas liñas de traballo e consideranas deste xeito boas e aceitadas. Congratúlome por isto. Como entendo tamén que está tendo unha gran acollida a actuacións como a construción do Manuel Rivero, que está tendo unha demanda tremenda e todas as semanas temos solicitudes para utilizar estes espazos. Entendo que tamén vai a ter gran acollida, estou convencido delo, a Gran Plaza cando este construída ou o edificio de Don Álvaro cando este rematada a súa rehabilitación. E non teño ninguna dúbida que unha das actuacións máis interesantes, por favor, un poquinho máis porque estou algo... Termina. Sí. Entendo que unha das actuacións que máis interese e mellor acollida van a ter sen ningún tipo de lugar a dúbidas é a humanización da rúa da Rosalía de Castro, da que xa ten falado en numerosas ocasións o noso alcalde. Unha intervención que nos contemplamos conxunta... 2 minutos cheganche, Pablo.
A ver. Oh, pero a ver. No. A ver, espera. No, igual. Ahora. Nada, decía que unha intervención que nos plantexamos de forma de xeito conxunto coa Rúa da Molinera, a Rúa Rosalía de Castro, unha intervención conxunta nesta zona, onde plantexamos a creación dunha plataforma única, eliminando os obstáculos que supoñen as beirarrúas nesa zona, con un montón de rampas, accesos, obstáculos, os volardos de pedra mesmamente. Evidentemente, ese proxecto desarrollarase e posiblemente implique tamén a colocación de mobiliario urbano ou de xardinería, como en todos os proxectos. Está claro que esta intervención non custa 4 pesetas. En contra do que pensa Ariadna, nos temos que buscar financiación de xeito responsable. Por sorte, parece que as inversións, os fondos que van a dispoñer desde, por exemplo, desde Europa ou de outras administracións, parece que van a ir orientados a proxectos moi vinculados e moi compatibles co que nós queremos facer ali. Outra cousa é que esas subvencións, esas axudas, non sexan realmente trampas financeiras e tenemos que estar, efectivamente, atentos e avispados, e así o faremos. Tamén lle agradezco ao señor, a xente do PSOE, a Mario, perdón, que non me salía o nombre, que me aconselle que estemos avispados neste tema. Votaremos, por suposto, a favor desta proposta na que xa estamos a traballar e xa lles indicamos que estaremos pendentes destas financiacións que vayan xurdindo para contar con elas. Moitas gracias. Gracias, Pablo. Turno para Rafael. Sí, eu estou de acordo o que deixaba un pouco cara a Ariadna, que o mellor debate debe ser máis amplo sobre o modelo de vila, non? Eso comparto absolutamente o que la decirlle a Pablo que isto de non lle quero dar ninguna lección, concelleiro, pero digo que de primeiro de política, que cando se fan pactos se exponse que se fan entre iguais. Este que lles fala pactou co actual alcalde a xenda urbana e co equipo do Concello e, polo tanto, non somos primus inter pares, sino que entendo que estamos igualados en este sentido. E tamén decir que vostede di que o Compromiso con este tipo de iniciativas está aceptando, acatando o programa do Partido Electoral, e eu debo decir que polo mesmo que o Partido Popular está acatando e aceptando, e eu agradezco moito, pleno tras pleno, cuestións que levamos no programa electoral tamén de Compromiso. O sea, unha cousa pola outra. Polo tanto, eu creo que é unha actuación máis que necesaria, máis que demandada, e que vai agradecer moitísimo e que pode ser unha referencia para moitos anos. O que sí pediría é que se hai posibilidade xa de cambiar os elementos que hai ali para cortar a rúa, porque aquel valado amarelo, e eu quero lembrarme, levo tempo sen meterme con ela, e agora me levo moi ben, que Care Fernández estaba en contra dos valados amarelos para cortar as rúas no seu momento. Levamos xa algún ano facendo na Rúa dos Viños, e seguramente Karen máis eu, en unha unidade de destino universal, poderemos aceptar de que se leven outro tipo de elementos para cortar esa rúa. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Sen dúbida, o modelo que queremos para a liña é coñecido de todos, sin dúbida que da gran maioría, polo menos, ao mellor de algún non, pero da gran maioría sí, e, por lo tanto, intentaremos leválo a cabo. Perdón que me ausentei e non escoitei todo o debate, pero que me estaba chamando, chamou 3 veces o conselleiro de Sanidade e non sabía polo que era, pensei que sería algo do CIS, non era que acaba de firmar a orden para poñer en marcha o da ambulancia e para decirme que levábamos un pepino de ambulancia e que, polo tanto, xa veredes que díxome, só a teñen as cidades e máis nós. Solo a teñen. Porque non, pero non están preparando ali, pero elemental, non ten incidencia ninguna, porque as ambulancias van por CIS, van todas por CIS. Sí, no, pero ali é outra historia que pideu a directora do centro, porque non sei que teñen que meter ali. Había algún problema, non sei se... Ten que estar? Vale. Polos cargadores.
entón preparouse. Pero non, sin da lleve de poñer pegas a ambulancia, así. Solo teñen as cidades a máis nós, e ainda a ser seguro que... Sí, é increíble. Bueno, desde logo, que morro tes, pero que morro tes, pero tes un morro infinito. Ben, é igual, non discutamos eso que non ven agora aquí no orden do día. Dicir que non escoitei o debate, pero que sí que eso forma parte da almendra central, é unha das calles neurálxicas deste invento, porque sabedes que a idea é que desde o centro de Lalín, onde está o kilómetro cero, que arranque dali toda aquela historia, que capilarice hacia aquí, hacia o Regueiriño, e que capilarice hacia a Plaza de Abastos e máis hacia o parking de aí para ter conectados os dous parkings. Por lo tanto, na filosofía do noso plan está, obviamente queremos apurar o que poidamos o da Gran Plaza, sin dúbida, nós aí xogamos a que a Gran Plaza nos entre neste proxecto europeo que vamos pedir agora, e xa falamos cunha empresa para redactalo, e xa están traballando nele, e ainda que non saleu a convocatoria, vai sair, parece ser que vai sair agora nestes meses, entón, nos queremos pedir nesa convocatoria, queremos pedir a Gran Plaza, máis a Plaza de Abastos, máis a área toda do centro de Lalín, que a idea de que nos den unha subvención que vai ser inferior á do DUSI, que falan de que vai ser 60-40, pero ben vida sea. Entón, a idea é que despois, ou sea, xunto ca Gran Plaza, a Plaza de Abastos, a calle da Molinera, que antes que esa é moito máis necesaria a Molinera, que é estreitiña e ten unhas aceras que son prácticamente moi malas de utilizar, porque encima como non está a plataforma única, pois resulta que hai unhas baixantes, se ti vas cun carrito por ali ou vai algún andando por ali e se non vai moi controlado, pois vai de fuciños. Entón, obviamente, esa creo que é a que vai ter a primeira fase de actuación, vai ser o que é a Molinera, que é curta, que, por certo, as tripas xa estén totalmente todas novas, por lo tanto, só habría que poñer a parte estética de arriba, por lo tanto, é asumible económicamente. Ya o bulevar que vos decides da rúa Rosalía de Castro tamén ten as tripas todas novas, porque xa que a rúa foi feita aí nova hai pouco, por lo tanto, é unha actuación non moi cara. O que é caro é cando hai que actuar debaixo da terra. Cando é só por riba da terra é razonablemente máis doado. Por lo tanto, en canto que teñamos medios, sin dúbida queremos acometer esas dúas. Primeiro, como digo, a Molinera. Se hai cartos, a Molinera é máis a Rosalía de Castro. O plan de tráfico é o que vai marcar ali. Ali hai un tramo que había que anchar as aceras. Primeiro, facer plataforma única. O problema da Molinera é o tramo que hai desde a Plaza de Abastos hasta a rúa principal. Hasta a Loriga. Ese é o tramo complicado. Aí, ahora mesmo é unha capilarización para arriba e para baixo, é necesaria, pero precisamente o plan de tráfico a ver se nos permite que só teña unha dirección para que poidamos as aceras ampliálas xusto o doble, porque senón quedan unhas aceras moi pequeniñas, e sobre todo que ali pasa moita xente, porque ven dos viños para o centro e tal, é unha zona, ese cuello é unha das solucións, é un dos problemas que temos ahora mesmo en Lalín, no Lalín urbano, o principal problema é ese cuello de botella que hai nese trozo da calle Molinera. Ben, como xa dixésemos, estamos a favor, votamos entonces, votamos todos. Sí. Falta-me ti, Teresa. A ver, vai a Libiz. Arrestaron-te aí, Había ser Paco Vilariño que che botou aí un mal. Pero eu voto a... Non vai coller porque o reiniciar todo ou se reinicia todo. Ahora sí, ahora colleu. Bueno, veches, depois de insistir... Ben, votos emitidos 21, apróbase por unanimidade. Imos co punto 9, moción do PSD e a PSOE solicitando a comparecencia do señor alcalde ante a renuncia da axuda de 1,3 millóns de euros para a reforma da Plaza de Abastos. Ten a palabra Alba, Forno. Bueno,
Antes de nada, alegro-me escoitarlle a Pablo Areán recoñecer que o peche de rúas fixo que a xente se apropiara destes espazos. Basicamente, o que é a peonalización, algo un pouco incoherente tamén coa campaña que fixeran daquelas, co de sacar a cancela como medida estrela. En fin, imos ao punto que nos compete agora. O que é medible non é opinable, ou quizás prefiran outra fórmula, o dato mata o relato. Frases épicas que lle gusta moito dicir aquí no pleno os do Partido Popular. Pois aí vai o dato. La Liga perdeu, por nefasta xestión do PP a unha axuda de 1,13 millóns de euros que o Goberno de España concedeu a través de fondos europeos para reformar a parte baixa da Plaza de Abastos. Pero isto non é todo. O que é peor é que van a ter que pagar 55.000 euros que van a sair dos petos de todos os veciños e veciñas de intereses por devolver esta axuda. Sei ben que vostedes non van a asumir ninguna responsabilidade, non fixeron nunca, e hoxe non vai a ser o día. Claro que non van a cometer ningún erro, non van a facer autocrítica, como faría desde logo outro tipo de problema. Votarán, como fan sempre, a culpa a outros. Normalmente votan a Pedro Sánchez. Eu creo que Crespo terá que explicarllo aos veciños e veciñas, terá que explicarllo aos praceiros, a poder ser sen botar balóns fora. Terán que explicar porque un proxecto chamado a revitalizar o comercio de proximidade vai quedar, polo menos a curto prazo, entendo que sen facer. Non sei que teñen pensado facer vostedes para dinamizar o comercio de Lalín, se temos algunha iniciativa nesta materia, ou se seguimos 5 anos despois de que vostedes colleran de novo as rendas do Concello como a polos en cabeza en canto ao comercio. O alcalde, que politicamente ven de volta, xa puxo a venda antes da ferida e anunciou que ían renunciar a esta axuda, como sempre culpando ao Goberno Central porque non prorrogaba os prazos para a xustificación. Pero eu digo unha cousa, os prazos son os mesmos para todos, non máis e distintos para Lalín, e aínda que ao mellor non son os que a nós nos gustaría tampouco, é a súa responsabilidade como gobernantes xestionar e adaptarse a eles. Recibiron a resolución favorable definitiva desta subvención en novembro do 2022. Tiñan de prazo para executar esta obra ata setembro do 2024. Son 2 anos. A outros concellos deulle tempo de licitar e de executar, pero vostedes estaban ocupados na súa campaña electoral permanente, non moveron un papel e pasou o que pasou. Preguntaránse os nosos veciños se o resto dos concellos poden executar a axuda do PIREP porque Lalín non. Bueno, tirando de hemeroteca, que xa sabedes que a min gustame moito, vimos, non sei cantas fotos e páxinas de xornal con declaracións grandilocuentes do alcalde no momento de recibir a subvención dicindo que demostramos que no Concello de Lalín presentamos proxectos moi bons que merecen financiación europea. Chegaron a traer a este mesmo pleno non unha, senón varias mocións nas que atacaban o goberno de Pedro Sánchez porque dicían que aos concellos como o noso non ia chegar ni un euro dos fondos europeos do plan de recuperación, deses mesmos fondos europeos que o PP intentaba bloquear en Europa. E resulta que cando chegaron, pois ou renunciamos a eles ou os perdemos. Nunca se perdera unha axuda tan grande en Lalín. Son 1,13 millóns de euros e vamos a ter que pagar 55.000 euros en xuros e queren de pasar de puntillas por este tema ou buscar culpables como fan sempre, que se en Lalín o goberno de coalición, o bipartito na xunta, que se o goberno central, Pedro Sánchez, que se o cha-cha-cha, pero nunca é culpa súa. Dende logo, non podemos mirar para outro lado. Por iso, creemos que deben aceptar esta solicitude de comparecencia e explicarlle aos lalinenses neste pleno porque perderon esa cuantía porque renunciaron a ela. E remato esta primeira intervención. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Adriana, ten a palabra. A verdade é que a min con esta moción pícame a curiosidade por saber cal vai ser a excusa para renunciar a esta cantidade de cartos para unha reforma da Praza de Abastos. Tratarei de ser o máis breve posible. Resulta que dos proxectos presentados a nivel estatal, pois o noso, se lle concedeu máis de 1 millón de euros. Ben, isto a finais do 2022, fai ano e medio largo. Son 700 metros cadrados, este edificio tería moito potencial, pois polos locais vinculados á hostelería que se poderían establecer ali, e estaría a carón dunha zona de aparcadoiro gratuita, daquela é posible que o seu funcionamento lle dera vida á zona. Parece un bo plan, a priori, pero parece, porque para o goberno non o foi, non lles convenceu. Que lles den máis de 1 millón de euros non lles parece bo plan. E eu penso que ainda, a xulgar pola súa actitude, lles disgusta, deixando, pois eso, pasar a oportunidade de revitalizar a vila.
pero disgústalles agora, na actualidade, porque antes había, no 2022, novas que dicían textualmente: el alcalde de Lalín, José Crespo, se congratulaba ayer por la consecución de este proyecto europeo, en espera de que sea refrendado de forma definitiva y conocer todos los detalles en cuanto a la aportación económica y plazos de ejecución. Incidió, una vez más, que se demuestra que los proyectos que presenta el Concello tienen peso suficiente para conseguir financiación europea, recordando que hay otros pendientes de resolución y que podrían generar más inversiones millonarias en el municipio. Eses, igual despois tampouco convencen, había que preguntar. O sea, primeiro queixanse de que eses fondos non iban chegar. Agora chegan e non nos queren. É que a ver se se aclaran. Explíquenos, por favor, a que se debeu ese cambio de parecer. Congratulouse pouco tempo, polo visto. Viu pouco tempo positiva esta inxección de cartos e empezoulle a ver pronto fisuras ao plan. A ver, é que este plan sei que non era posible de levar a cabo, aínda que xa sabían os prazos que tiña que estar en setembro de 2024, e non era posible de levar a cabo porque o prazo era curto. Bueno, ben sabemos, todas e todos, que o Concello de Lalín non se caracteriza precisamente pola rapidez nos procesos, pola rapidez nas obras. E, bueno, sabémolo con exemplos tan claros como o CIS, que agora botaredes alarmaos á cabeza e diredes: ai, Dios mío, saca sempre o CIS a colación. Bueno, pois igual que a vostedes sacan Cataluña, o bipartito, o cuatripartito, que gañaron as eleccións. Ben, pois se gañaron as eleccións, gobernen, usen os cartos que lles dan e favorezan aos seus veciños e veciñas. Eu a verdade é que desexo, agardo, que a reforma da Gran Praza non leve o mismo camiño que o CIS, porque entón non a teremos. Moitas gracias. Turno para compromiso. Rafael, ten a palabra. Bueno, pois a nos parecenos evidentemente democrático calquera petición que se faga de comparecer para dar explicación sobre este tipo de cuestións, non? A cuestión dos fondos europeos é unha cuestión complexa. Cando se consideran os fondos EDUSI, no seu momento, pois hai que recoñecer que se Europa non dese unha prórroga no seu momento, iba a ser prácticamente imposible poder executar a súa maior parte, non? E aquí o problema, o mellor, é que precisamente dende Europa, pois, póñense demasiadas trabas para poder executar fondos que están otorgados. Isto por unha parte. Isto é un recoñecemento de que é dificultade. Pero tamén decir que, claro, que tamén está a política, non? E é certo, como decía a compañeira do BNG, que cando se adxudican estes fondos europeos salimos a bombo platillo na prensa dicindo que debe ser unha gran xestión, e cando estes fondos se perden, pois parece que non pasa nada e que son cousas que simplemente acontecen, non? Durante o noso goberno non se puderon executar aproximadamente 400.000 euros en plans de emprego para a xuventude, pois porque non había mozos suficientes precisamente para o tipo de plan que cubrían estes fondos. E eu tiven que ler por parte de algún membro do Partido Popular cuestións como que se nos acusaba por estes 400.000 euros de incompetencia política e ignorancia do alcalde en ese momento polo seu funcionamento. Decíanme que eu non sabía como funcionaba o Concello de Lalín, o cal é cando menos curioso, non? É que se me pedían, leo literalmente, sin máis dilación, explicacións claras e contundentes, non? A min hai un dos políticos de dereitas que máis me gusta deste país escoitalo, Felipe González, que di que seguramente para problemas complexos non pode haber solucións simples, sino que para problemas complexos normalmente as solucións son complexas. Os fondos europeos son complexos, son bastante complexos, esperemos que se flexibilicen nos próximos anos para que cando fagamos anuncios a bombo e platillo do que conseguimos traer para aquí, finalmente poidan ser executados. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno para o Partido Popular. Ten a palabra Abelino, portavoz. Ben, como sempre, vou intentar falar claro e sen rodeos e, sobre todo, pola situación que nos atañe, polo tema que estamos a falar. Primeiro, quero aclarar que renunciar a unha subvención
pois nunca é unha decisión que un goberno toma a lixeira, sin ninguna dúbida, é unha decisión que se toma meditada e con pena, pero que moitas veces, ou nestes casos, tendo a cabeza clara no que é a xestión e na execución. Dito isto, quero dicir que esta renuncia, porque vostedes píntano así, non é ningún fracaso, senón que é unha resposta que lle dá un goberno a barreiras insalvables e ás trabas burocráticas neste caso. Quero dicir que esta subvención foi concedida con certos requisitos e foi concedida, señora Forno, que dicía en novembro, foi en dicembro, pero, bueno, un mes é o feito de menos, foi concedida no mes de decembro e tiña que estar executada en setembro. É dicir, en 21 meses nos que tiñamos que facer un proxecto para un edificio como é o da Praza de Abastos, afectado ao patrimonio, e executar a obra. Ben, fixemos ese proxecto e Patrimonio, pois, obligounos a facer cambios significativos no proxecto inicial. Cambios que comprometen os plazos de execución da obra e tamén que poñen en perigo a viabilidade do proxecto no seu conxunto. Estes cambios principalmente son, unha, incluir que hai que reubicar o ascensor de fora para dentro, que era un cambio importante, un tratamento manual das paredes, co cal, imagínese cantos alargan o plazo de execución ao ter que facer un tratamento manual das paredes e, ademais, poñía en dúbida a viabilidade de instalar paneles solares no tellado, requisito indispensable para que nos concederan a subvención. É dicir, conceder unha subvención, en parte, por poñer os paneles solares, se non podemos poñer esos paneles solares, que iba a pasar con esa subvención? E, ademais, o plazo, como digo, era moi axustado. Antes, este desafío administrativo é insuperable, pois poñía en risco a consecuencia dos fondos. En definitiva, este goberno estrangulado polas reglas e polos regulamentos, e evidentemente, como dicía ben o señor Cuíña, víctimas desta burocracia que temos, pois decidimos renunciar. Que tamén lle quero aclarar que se renuncia, que non se perden. Perdelo sería se tiveramos a irresponsabilidade de facer a obra e logo perderamos a subvención porque non se dera xustificado ou non déramos acabado en prazo. Eso sí sería perder a subvención. E nós o que fixemos foi anticiparnos e renunciar. Tamén dicirlle que, claro, das críticas de fondos europeos que nos fala a oposición, señora Forno, pois, hombre, permítame... Alcalde, se me pode dar un pouquinho máis de tempo para acabar as explicacións. Permítame que non lle aceptemos ningunha lección, porque, mire, collemos o DUSI, que levaban o seu goberno, nun 3%, e nós executámolo a un 99,75%, cando outros concellos do Partido Socialista mal chegan a un 60%. Como di vostede, cos datos, a hipocresía non ten sentido, señora Forno. Esa é a realidade. E tamén que nos siga pretendendo dar leccións de xestións de fondos europeos e de xestións cando temos un goberno central que non cumpre cas as súas obrigas financeiras, deixándonos a pesada carga económica aos nosos sombreiros, hombre, e vostede pretende, que é o que di aquí, que lle devolvamos os fondos que nos deu o Estado nun só día, ao día seguinte, despois de ternos secuestrados durante meses, máis de 7 millóns de euros secuestrados. Para que me entenda, porque lle vexo caras raras, iso é como se vostede me debe a min 1.000 euros e vostede me presta a min 50 para irlle comprar un libro, eu despois non lle compro o libro e me pide que lle devolva os 50 euros ao día seguinte e eu os devolvo. Permítame a expresión, pero iso é facer o primo, que é o que vostede pretende, É o que fai primo que é o vostede... que é o que vostede di. Vostede pretende que lle devolvamos os fondos que nos anticipou o Goberno do Estado automáticamente ao día seguinte, cando eles casi van pasar 2 anos, nos teñen secuestrados 7 millóns de euros. Esta é a realidade. E vostedes, como oposición, e vou ir finalizando, parecen empeñados en vender unha catástrofe, en inventar, calquera que os escoite, parece que estamos nunha auténtica apocalipsis neste Concello. E mire, por desgracia, e con estes fondos, é a realidade que tamén viven moitas empresas privadas que ven como os seus proxectos se teñen que alongar ou non dan chegada a certas financiacións porque non se cumplen os prazos dos requisitos e os prazos que está a marcar a Administración. Quero tamén facer un pequeno inciso antes de rematar, e é que, mire, señora Forno, claro, vostede falan, e xa o vimos algún día no periódico, parece que o seu diputado fala dos fondos europeos é a mamá de Tarzán no Parlamento Europeo. Mire,
no Parlamento Europeo hai que recordarlles que o grupo maioritario é o do Partido Popular e que ningunha iniciativa, ningunha proposta legislativa sale adiante se non a aproba o Partido Popular Europeo. Quero aclaralo porque parece que os do Partido Socialista son os que mandan e parece que teñen ali orden e mando en Europa e, mire, permita que lle diga que quen goberna en Europa é o Partido Popular e o seu eurodiputado que fará os seus traballos pois é un eurodiputado máis. Sin máis. En resumo, esta renuncia, como lles digo, é un acto de responsabilidade política e de xestión deste goberno. Moitas gracias. Gracias, Abelino. Alba, ten a palabra. En contra. Pero que non falei de... Non será moito. A ver, eu entendo que vostede ten que facer campaña electoral permanente. Dixo vostede. Eu non falei de... No, Abelino. Eu dixen que vostedes trouxeron aquí dúas mocións dicindo que a Lalín non iba a chegar ningún peso dos fondos europeos. Pero as mocións están aí para ver, Foi o que dixen, non falei nada nin do noso eurodiputado, nin de nada máis. Non é verdade. En todo caso, a ver, señor Abelino, as trabas burocráticas das que fala o goberno estrangulado polas regras e as vítimas que son vostedes do goberno central das que fala son as mesmas para todos. E a diferencia é a seguinte, de todas as axudas da liña 1 do PIREP que foron concedidas na provincia de Pontevedra, os únicos que perderon os cartos foron vostedes. A Cañiza, rehabilitación da piscina, executada. A Guarda, melloras no pabillón da Sangriña, executada. Meis, mellora do centro deportivo, obra en marcha. Moaña, rehabilitación da casa consistorial en execución. Mondariz, reforma da escola, axudicada. Nigrán, reforma do faro de Canido, axudicada e piques de comezar. O Rosal, Sanxenxo, proxecto de 2,8 millóns de euros, executada. Reforma do centro Pardo Bazán en marcha. Podo seguir. Soutomaior, Vigo, Pontevedra, Tui, todos da liña 1 do PIREP, todos cos mesmos prazos de Lalín, afogados, estrangulados, vítimas do goberno central, todos cumpriron, menos vostedes. Todos van a executar as subvencións con cambios e modificacións que tiveron que facer, pero en Lalín perdemos o diñeiro, botámoslle a culpa ao goberno central e non só perdemos o diñeiro, senón que vamos a pagar os 55.000 euros de intereses por perdela ou renunciar a ela. 55.000 euros que poderían servir para facer moitas cousas en Lalín, que boa falta fan. E permítame decir que é bastante vergoñento. Presumen de xestión con mayúsculas, pero isto demostra que están aprendendo o abecedario. Podería falar tamén da doble vara de medir do PP. Fala Abelino que vendemos unha catástrofe, que non sei que máis. Pero que pasaría se este escándalo chega a suceder cando vostedes estaban na oposición? Falaba antes Rafa de todas esas cousas que lle decían dende a prensa. Bueno, no 2017, por unha suposta axuda perdida que non chegaba aos 300.000 euros, atacaban ao goberno, pedironlle certificados ao secretario, botaban as mans á cabeza. Saben o que dicía o PP na campaña do 2019? Lembran aqueles carteliños que poñían? Quedan 72 días para que o goberno de Lalín non volva a perder máis de 700.000 euros de subvención que lle foron concedidas. Non perderon 700.000, perderon case o dobre e miran para outro lado. Queixanse de que os cartos non ian chegar, logo renuncian a eles, logo botan a culpa ao goberno polos plazos, pero, home, o dos plazos non era unha sorpresa. Digo eu que non nos colleu desprevidos. A reforma da parte da baixa da Praza de Abastos é un proxecto necesario que axuda a revitalizar o comercio. Pedían, ademais daquelas, que se levara a cabo a reforma ao mesmo tempo que a parte de arriba, e miren, 5 anos despois de que volveran vostedes ao goberno, segue sen facer. Que van facer agora? Como van a executar esa obra? Vai a quedar sen facer. Abelino e vostede deixeino falar. É difícil falar con vostede por debaixo. É un escándalo e a xente ten que saberlo. Perdeuse, renunciouse a ela, vamos a pagar intereses. A situación, desde logo, creo que merece unha explicación. Ben, pareceme ben que a representante dun partido que é o peor partido da historia do goberno deste país, o peor, que é unha calamidade de goberno. O goberno da nación é unha calamidade de goberno porque está sustentado, estáse vendo estes días, por xente que lle importa un pimiento este país. E como é un goberno desnortado e, desde logo, que non ten cousa mellor que facer que intentar perxudicar solo
por unha cuestión de ego dunha persoa que quere estar na Moncloa a calquer precio, e coste o que coste, e caiga quen caiga, gracias a unha persoa egocéntrica e dunha dimensión estratosférica que eu creo que nunca haberá outro na historia, cando se fale da historia de España e toque falar de Pedro Sánchez, sin dúbida merecerá un apartado especial, pero non pa bo, pa malo. Pa malo. Por lo tanto, que vostedes estén contentos co seu líder, a min pareceme ben, porque sabe unha cousa, non lle queda outra remedio, porque se ustedes non están contentos co seu líder, cortanlle o pescozo direito. Xa se ve o que pasou con Lambán, que hasta lle puxeron unha multa a un presidente por non votar a lei da amnistía que non lle permitía a súa conciencia de socialista de pro, resulta que puñeronlle unha multa de 500 euros ali no Senado. Estou eu con el, polo tanto, sei non e sei as declaracións que fixo. Perdón. Sí, pero digo que digo que, a ver, vostedes leccións poden intentar darnos a salva, pero leccións de vostedes aceptámoslas xustas. Mire, sabe onde se ve a efectividade dun goberno? Cando se executa todo o máximo posible que ten nas súas maus. E nós fomos un goberno que executamos moitísimas cousas. Dese conta que só o ano pasado, o outro ano, vostedes dirán porque era electoral. Sí, ten razón. E cal é o problema? Cal é o problema? Bueno, no ano pasado executamos, tiñamos un orzamento máis grande da historia e executámoslo casi na totalidade. Tamén lle collemos rendimiento, de acordo, pero executámoslo casi na totalidade. Entón, mire, que vostedes nos digan que porque un edificio histórico como é a Plaza de Abastos, que ten unha serie de problemas que non teñen outros edificios, porque asegurolle que todos os edificios, se nós houbéramos pedido esos fondos para un edificio moderno, non teríamos ningún problema en executalos. Donde estuvo o problema? O problema estuvo en que a Plaza de Abastos, que ten unha protección especial, pois nos meten unha corrección, por certo, a unha empresa que ganou o concurso e que fixe un proxecto modélico para a plaza, modélico, que ten experiencia facendo moitos outros proxectos. E aínda tendo experiencia, nos meteron unha emenda á totalidade. Por lo tanto, a empresa é experta en facer plazas de abastos, ten sobrada experiencia facendo plazas de abastos. E facendo proxectos a empresa, Patrimonio meteunos un correctivo que nos tuvemos prácticamente, ou temos, porque agora temos tempo para facelo, que reformalo. Pero non se preocupe, Alba, porque sí que faremos, eso é moito máis. Non se preocupe que nós non quedará sin facer, nin o antes que poidamos, obviamente, non quedará sin facer a reforma da Plaza de Abastos, non quedará sin facer, por moito que vostedes digan, a parte máis significativa da amenda central, non quedará sin facer a Gran Plaza, non quedará sin facer o albergue, que sí que vamos a intentar, o albergue que fixeron vostedes o proxecto, vamos a intentar executalo cunhas reformas, porque levaba a parte de abaixo iba inservible, pero modificando un pouco o proxecto no sitio, pois vamos a intentar facelo. Quero dicir que, mire, nos vamos a intentar facer o lalín que prometemos. E nos poden nos acusar do que vostedes queiran, están no seu dereito como a oposición que son, pero en xustiza teño que decir que nós somos dos bons gobernos executando fondos europeos, dos bons. Non seremos o mellor, pero estamos entre os mellores. Que ocorre? Que vostedes xa non quere que sexamos perfectos. E mire, nesta vida perfecto non hai ninguén, salvo Pedro Sánchez. Ese é o único que lle podemos permitir a palabra perfección. Pero, ainda así, xa veremos como lle vai. E nós non somos perfectos, pero facémolo bastante ben dentro das posibilidades que temos. Así que, mire, nós imos, obviamente, votarlles que non a súa moción, pero tamén lle digo unha cousa. Van ver vostedes, agora cando saquen o que está para sair, ou penso que está para sair, os fondos europeos do plan que vai sustituir o DUSI, primeiro, dicirlle que antes era 80-20, agora vai ser 60-40, dese conta que xa os concellos non se espetan en vez do 20% ou 40%, que tendo en conta que nunca é o 40%, vai ser 50-50.
Sí, pero agora xa vai salir o 40. Cando nos concedan un plan de 60-40, realmente non vai ser 60-40, vai ser 50-50, seguro, porque non che entra o proxecto de non sei que, non che entra... Imagínate, por exemplo, agora nos executamos a plaza, non lle podemos poñer as placas fotovoltaicas, non lles poñemos, e que fan? Descertificanche parte da obra. E cando ti xustifiques 1,5 millón, dixe, pa aquí 400.000 euros non vos certificamos porque puñestes no proxecto que tiñades placas e non as puxestes. E non as puxemos porque non nos la deixa poñer patrimonio por ser un edificio histórico. E que culpa temos nós? Pois debíamos la deixar igual, por non nos deixan. Esas cousas son cousas de funcionamento normal que vostedes as entenden, pero que non as queren entender. Dito isto, vamos a votar. Teresa, o teu sigue sin aterrizar. Alba, falta o teu. Alba. Ahora sí, ahora está ben. Votos emitidos 21, a favor 9 da oposición, en contra 12 e abstencións 0. Queda rexeitada. Imos co punto 10, moción do BNG relativa á dotación do servicio de pediatría polas tardes do Centro de Saúde de Lalín. Ten a palabra Paco Vilarín. Ben, bueno, o que traemos hoxe aquí é desde logo algo que para nós levamos pedindo fai moito tempo, algo que entendemos que é moi importante para o noso Concello e que evidencia desde logo tamén en gran parte a falta de vergonza e de responsabilidade política que o Partido Popular ten. Eu só remitirme a, despois de tantos anos de vostedes negarnos esa posibilidade, chegan as portas das últimas eleccións municipais e leolle os seguintes titulares. O Centro de Saúde de Lalín disporá de atención pediátrica en horario de tarde. Anunciado a bombo e platillo na Xunta de Galicia co alcalde e coa directora. No Faro de Vigo. Na Voz, Lalín contará cun cuarto pediatra para abrir o cupo de tarde. Estamos falando do 7 de marzo do pasado ano. Outro titular do outro xornal, o Centro de Saúde de Lalín contará cun pediatra máis. Esta nova permitirá que haxa servizo tamén polas tardes. Isto é o que fai un ano vostedes anunciaron sin cortarse o máis mínimo, a poboación obviamente conscientes de que non se iba a facer. E vostede nesta última intervención acaba de dicir literalmente facemos en Lalín o que prometemos. Pois é radical... Ai, nin está. Bueno. Pois é radicalmente o contrario. O que fixeron é mentir a xente prometendo algo que sabían que non iban facer. Cando nin tan siquiera vostedes son sensibles. Cando pedimos que a nosa poboación teña, desde logo, o servicio de pediatría pola tarde, algo tan demandado e tan importante que a vostedes lles dá exactamente igual e son capaces de xogar con iso para rebañar unhos votos, engañándolle a xente. E onte, cando a nosa compañeira Ariadna debate en comisión esta proposta tamén no Parlamento Galego, a súa contestación do voceiro do Partido Popular foron as seguintes: pedir eso é un disparate. Contar con pediatría... Lalín conta con pediatras suficientes para atender con garantía aos nenos. Non se cumple, desde logo, coa ratio do Ministerio de ter un pediatra por 1.000 nenos, non? Polas mañás, nin de sobra, porque temos 3 pediatras, ademais das cales se desplazan, pois desas 3 pediatras, pois 2 días a semana a rodeiro, un par de horas, e outro día 3 horas a golada, e pola tarde, obviamente, xa nin existe o ratio, porque é máis que evidente que non hai absolutamente ningún pediatra. E que, obviamente, que Galiza, e isto non son datos do BNG, son datos públicos, sexa que inviste menos de todo o Estado español en sanidade,
pois creo que aclara moitísimo cal é a grave situación. Vostedes, desde logo, teñen que dar, primeiro, explicacións de como son capaces de mentir, porque non poden decir que sacaron a praza. Vostedes sacaron unha praza exclusivamente para cubrir a mentira que prometeran nas eleccións municipais porque sabían de sobra que iba a quedar baleira, porque, desde logo, as condicións laborais que ofertan ningún pediatra iba a aceptalas e así pasou. Vostedes, desde logo, póñense do lado dos que ven a sanidade como un negocio, que vostedes, o Partido Popular, en vez de estar ao lado dos intereses dos veciños e veciñas de Lalín e, sobre todo, ter empatía co sector de idade que é máis vulnerable como é os cativos, non? Vostedes, no seu modelo, o que están abocando é negarlle ese servicio de pediatría a nosa cidadanía e, obviamente, dándolle dúas posibilidades. Unha, ir ao chus, para, polo tanto, aínda saturalo máis, e outra, obviamente, que a que lle gusta a vostedes é que a xente que teña capacidade... Queres uns minutos máis? Sí, que quero. Que teña a xente que teña capacidade económica, pois obviamente que se vaya á privada. Vostedes aí, obviamente, non teñen ningún problema, non? Por tanto, vivimos nunha situación para nós excepcionalmente grave ver como teñen a desvergonza de prometer isto nunha campaña electoral despois de votar todos os anos en contra, de que non fora unha realidade. E onte no Parlamento galego, decir semellante sarta de barbaridades, de que Lalín non necesita pediatría polas tardes, de que está ben cuberto o servizo, de que o tema de pediatría atende a todos os concellos desta comarca, tes pediatras saturadas, con, desde logo, unhas medias de atención inasumibles, onde é máis que evidente que nin se cubren, obviamente, as baixas nin as vacacións, onde, desde logo, obrigar as nais e os pais a esa falta de cobertura sanitaria é dunha gravidade que ainda nos ven hoxe anunciar o alcalde que temos un pepino, que lle dixeron por teléfono que temos un pepino. Bueno, é que como vostedes poden presumir de algo en sanidade neste concello? Ou ver como, desde logo, estes días vostedes calaron a boca indecentemente sabendo que nin tan siquera funcionaba o servicio de radioloxía ao longo de varios días no noso centro de saúde. Vostedes sempre están ao servizo e na defensa dos intereses do Partido Popular e non na defensa dos veciños de Lalín. E precisamente esa posición política nun tema de sanidade o que nos leva a xogar coas vidas. E aquí, insisto, xa morreu xente polas carencias sanitarias que só teñen un nome e un culpable, que se chama Partido Popular. E vostedes sempre xogan ao límite, e moitas veces xogar ao límite ou xogar, como lle digo eu, o factor sorte, pois desgraciadamente pasa isto. Sí, non poñan caras. Aquí houve xente que morreu porque unha ambulancia chegou unha hora tarde. Se non chegara, pois desde logo esa persoa non falecía. E iso é porque vostedes se negaron, desde logo, a dotar de medios, e así de claro, hai que decilo, de medios para que iso non se producira. Exactamente igual dun pepino que acaban de presumir a 12 horas. E o dicen con todo orgullo, a 12 horas, e que as outras 12 horas a xente neste concello lle chega unha ambulancia de soporte vital básico para atender tantos concellos. Bueno, de verdade que vostedes son tan insensibles. Eu, por eso, como están dicindo que aproban as cousas... Vaya terminando, reflexiona as palabras desa acusación que fai. Teño un segundo turno, sí. Agradezo yo. Como vexo que dixeron anteriormente que votan as mocións do BNG, que é completamente certo ou falso, que son importantes, pois espero que esta, desde logo, se isto non é importante, expliquen tamén. Ben, por parte do Partido Socialista, quen lle dou a palabra? A ti, Anxo. Tes a palabra, Anxo. Vale, pois nada, simplemente decir que nós coincidimos plenamente co análise que fai o Bloque Nacionalista Galego, que nós mesmos desde o Grupo Socialista denunciamos en numerosas ocasións a situación da sanidade pública en Lalín, a falta de médicos, a saturación do servizo, a ambulancia que non chega.
o centro de saúde que se cae a pedazos, etc. etc. Eu creo que Paco describiu perfectamente a situación do servizo de pediatría no noso Concello. Todos aquí, incluso os membros do Partido Popular, sabemos que é un auténtico desastre, que non é de recibo. E a realidade, o triste, é que cando se trata de asuntos importantes, pois a Xunta de Galicia pasa olímpicamente de la LIN. Ese é o peso político que ten este goberno na Xunta de Galicia. E pode facelo porque sabe que aquí hai un goberno sumiso que non vai facer nada para defender os intereses dos seus veciños. O Partido Popular, que presume de xestión, de conseguir inversións millonarias para la LIN, pois a hora da verdade, cando se trata de cuestións que afectan a vida dos lalinenses, pois nada de nada, cero. Non sabemos se porque non quere, porque non sabe ou porque non os toman en serio en ningunha administración. Moitas grazas. Ben, por parte de Compromiso, Iria. Xa está. Esa palabra, Iria. Bos días a todos e a todos. Está claro que o servizo de pediatría é algo absolutamente básico e é, ou debería ser, prioridade para calquera goberno, aínda que o Concello de Lalín este limitado polas competencias. A situación dos médicos en Lalín é precaria e eu creo que deberíase solucionar canto antes. Non é algo que só saibamos nós, senón que toda a veciñanza o sabe e o sufre, por non falar hasta dos máis cativos. Agora mesmo quedou unha plaza libre, Valeira, que era pola tarde, que o propio médico rechazou polas condicións laborais que se ofertan. O cal quere dicir que se os motivos por os que os médicos non veñen é precisamente porque as condicións laborais non son boas. Como muller, que algún día me gustaría ser nai, tórceseme o xesto ao ver que se prioricen antes cartos para ocio que para sanidade. Si queremos que en Lalín haxa nenos e nenas, temos que darlle unhas calidades de vida aceptables. E iso, empezando por ter unha sanidade en condicións. Nada máis. Gracias, Iria. Por parte do Partido Popular vai intervir Iria, concelleira de Saúde. Noelia, perdón. Ben, hola a todos. Como sabemos, a situación de déficit de persoal médico especialista de pediatría non é unha realidade particular de Lalín nin de Galicia, senón un problema endémico en toda España. E iso sabémolo os que estamos na profesión sanitaria. Ignorar esta realidade supón ou ben descoñecer o sector sanitario ou ben a unha intencionalidade manifesta de tratar de ligar este problema a un goberno concreto. Cousa que non se sostén en canto se comproba que outros sistemas autonómicos de saúde xestionados por gobernos con ideoloxías distintas están a sufrir un problema idéntico. Por iso, o propio informe Oferta e Necesidade de Especialistas Médicos do 2021-2035 que presenta o Ministerio incide nos problemas xa detectados cando o goberno de Rajoy creou un grupo de traballo para estudar o déficit de profesionais no cal adotaron por unanimidade uns acordos o 24 de abril no 2018 no Consello Interterritorial do Sistema Nacional de Saúde. Temos que recoñecer que algo sí que se fixo e que esa medida deu-nos a razón no grave problema existente que temos. É que a falta de médicos é tan evidente que o propio Goberno Central se viu na obriga de ter que modificar a normativa estatal para incentivar a que os profesionais sanitarios retrasen na medida do posible a súa xubilación. A Xunta de Galicia traballa dentro das súas competencias para paliar o déficit de profesionais sanitarios, de postos de difícil cobertura de determinado persoal estatutario, que permite á Xunta ofertar máis prazas en propiedade e a través de concursos de méritos, non só na atención primaria, senón tamén nos hospitais comarcais. Estamos a falar dunha oferta de abril do 2023 xa aprobada e resolta de 423 prazas de persoal sanitario por concurso de méritos para cubrir estes postos de difícil cobertura. Entre estas 423 prazas que mencionei, 59 son de pediatría de atención primaria. Entre unha desas está a de pediatría de tarde para Lalín. Así, polo que se refiere á praza de pediatría de tarde de Lalín que foi ofertada a través deste concurso de méritos sen necesidade de exame, a persoa que resultou adxudicataria da mesma non chegou a tomar posesión, polo que, e de acordo recollido na convocatoria, estás a traballar nunha segunda volta, donde se cita textualmente que, no caso que aconteceu, o órgano convocante procederá a seleccionar e nomear persoal estatutario
fixo de categoría a novos aspirantes, no número que corresponda e polo orde de relación que resulte da lista definitiva. Polo tanto, quero rematar dicindo e recalco en que se está a traballar para levar a cabo a segunda volta e que se pode incorporar coa maior brevidade posible un facultativo de pediatría. Por iso, imos apoiar a súa moción. Gracias. Ben, turno para Paco Vilariño. Dos minutos. No, este é o que lle sobrou a... Tes 3 minutos. Pero sei que a xa paz che dou xa prórroga, na outra. Estou repoñéndome do susto. O sea, se non che chegaron... porque contabas que che votáramos en contra. No. Eso que non merecía, que nos Estou acusou repoñéndome do susto de hipocresía que vostedes teñen. Hipocresía, sí. Bueno, eu se me deixan... Mira, é tristísimo falar dun problema tan grave e velos a vostedes rirse. De verdad que é tristísimo. E levo toda a intervención anterior... Non estou dicindo por usted que nin estaba. Velos rir neste tema. De verdad que lles fará moita graza, pero a nós absolutamente ninguna. Mire, digo que é un xesto de hipocresía, porque desde logo onte, como lles decía, onde hai capacidade para que isto sexa unha realidade, o seu partido no Parlamento, unha iniciativa, como dixen, da Ariana, votou en contra e con calificativos de que ter pediatría polas tardes é un disparate. Vale, isto é o nivel que vostedes teñen. Claro, aquí remontouse a época de Rajoy, que eu creo que eres moi noviña, creo que escolliches unha mala época para remontarte. E, polo tanto, claro, como pos moi doado, detectou Rajoy na súa gran xestión sanitaria o problema e resulta que desde o 18 que deixou de gobernar a día de hoxe sigue existindo o problema de que non haxa pediatras. Por que nos hospitais hai pediatras? Non podedes seguir tendo a excusa de que faltan profesionais. Faltan profesionais en pediatría, porque é unha especialidade, porque desde logo as condicións que teñen son de gran precariedade. Senón, en que cabeza humana entra que a praza que saiu el Lalín quedara deserta na práctica, que se renunciara a ela, porque desde logo as condicións que se lle ofertan son horribles. E, polo tanto, o que vostedes terán que facer é dotar dunhas condicións dignas a esta xente. Mira, esta mesma semana eu lle conto non dunhas señoras que saíron na tele, lle conto de veciños e veciñas de Lalín, que tiveron que ir á privada, porque aquí non os atendían. Outros que tiveron que esperar 3 horas, pero non para que os atendera unha pediatra, senón para que os atendera un médico de primaria. Isto é a realidade. E depois outros que, obviamente, o marcharon para Santiago ou foron pagando. Vale? Isto é a realidade que vostedes coñecen de sobra. Por lo tanto, mire, eu creo que hai cuestións importantísimas e o de pediatría é unha delas. Non fagan postureo e fagan en realidade. Ben, home, nos postureo facemos o lexítimamente permitido, pero nada máis, porque non somos expertos en postureo. Creo que somos un partido nese aspecto bastante serio e que procuramos dar conta do recado. Así que, mire, aquí o que ocorre, e quero felicitar a Noelia, que sei que está moi preocupada e moi preparada con temas que teñen que ver co CISA, que estamos estes días indo para arriba, para baixo, para un lado, para outro, polo menos xa salvamos o primeiro escollo, que é o da ambulancia, que empeza mañá. E miren, o bloque Paco, vostedes colleron unha latenía que dixeron onde lle podemos meter o dedo no ollo á Xunta, non ao Concello de Lalín, na sanidade, porque a sanidade é algo insondable. A sanidade tragaría o 100% do orzamento da Xunta de Galicia, sin dúbida, pero iso non é posible. Por lo tanto, non ocorre en Galicia, ocorre en todas as comunidades autónomas. E, desde logo, nós non somos unha excepción. E vostedes collen esa bandeira, o cal
é intelixente políticamente, ao mellor, tamén se quedará faría o mesmo, e de onde poden fallar estos? Neste tal, como sanidade é un saco sin fondo e é algo insondable, vamos coller a bandeira de sanidade. Entón, claro, vai Ariana, presenta unha moción no Parlamento que non é como a moción de aquí, non é como a moción de aquí, é distinta. Non fagan... Bueno, sí, pero... Non me sei, quero dicir que votamos en contra, o noso partido votou en contra no Parlamento porque metía outras cousas no saco, non puñía o de Lalín solo. Por lo tanto, nós non somos incoherentes nin facemos exercicios de hipocresía. Simplemente que, mire, usted sabe que a Xunta de Galicia, tendo preocupación esta casa e insistindo ya a Consellería de que, por favor, o pediatra polas tardes, a Consellería fixo os seus deberes e sacou a praza. E cal é o problema se o sistema permite que unha persoa a pide e despois xa non toma posesión e renuncia e vai para outro sitio? Sí, pero eso non é culpa da Xunta de Galicia. Se é culpa de que a situación actual en toda España permite ese tipo de usos. E iso é totalmente ilóxico. Eu queixei-me ao conselleiro o día que foi unha reunión, Paco, o día que foi unha reunión, un dos temas que lle falei é deste. Dixen, mira, non me parece de recibo porque eu xa sei que desde o Chus é moi difícil cubrir cousas no Barbance en Lalín. Non queren ir ali os especialistas, pola razón que sea, non queren ir. Entón sei que é difícil. Entón, eu plantexei, oye, mira, pero non podedes cambiar algún regulamento ou algo para quitar unhas bases específicas que só se poida pedir a de Lalín ou a de Ribeira, e xa non hai ese problema. Bueno, pois, ese é no que andan, porque o problema é que aquí sacan a concurso a plaza pide Xan ou Pericán, que non sei quen foi, eu sei que pide unha persoa, que esa persoa xa non toma posesión e vai para outro sitio. Oiga, non é serio. Non é serio, pero é como está legalmente, é como está a cousa legalmente neste país. Por lo tanto, eso teñen que cambiálo para que os sitios que non, digamos, non son apetecibles, porque son plazas menos apetecibles, porque a xente quere estar de mañá, as cousas como son, pois, para poder cubrilas, cando fai falta, ten que precisamente ter ese sistema. E vostedes, bueno, pois moi ben, colleron esa agulla de marear e din, collen a de sanidade e métense, e, bueno, estuveron co da ambulancia, así que, oigan, mire, aquí os deberes en sanidade, vostedes poden dicir o que queiran, pero aquí os deberes temos os feitos. Mire, o CIS, eu xa sei que non me van a querer, polo tanto, sei que predico un pouco no desierto, pero o CIS, cando sexa o que ten que ser, que é un hospital de día, vai marcar un antes e un despois nesta comarca, e vai favorecer o Hospital de Santiago e máis vai favorecer a toda a comarca do Deza. A ambulancia, oye, non pudo ser a medicalizada, pero é a sinetirizada. Mire, cando me chamaba o conselleiro para dicirme que mañá que poñía en marcha, que me quería dar dicirmo el personalmente, mire, eu dixenlle, mira, tes os datos de que vai para ali, e dice, mira, a nova ambulancia reforzará os recursos sanitarios de máis de 35.000 persoas que viven na comarca do Deza. Dende o ano 2019, as ambulancias de soporte vital avanzado de enfermería están presentes nas cidades da Coruña, Vigo, Pontevedra e Santiago de Compostela, cun 96% de resolución autónoma das súas intervencións. Usted sabe o que significa isto? Fíxese como son estas ambulancias. Un 96% de resolución autónoma das súas intervencións. Quere dicir que esa ambulancia, no 96% dos casos, resolve autónomamente... A ver. No, pero digo que, a ver, claro que ao gallá hubiéramos tido unha medicalizada. Claro, ao gallá. Pero, tendo esta sanitarizada ou de soporte vital avanzado, é un logro. Hombre, 12 horas, pois eso... Xa loitaremos... A ver, pero vamos a ver, Paco, pero ti coincidirás comigo de que aquí as urxencias prodúcense na horario que vai traballar esa ambulancia en máis dun 70%. Entón, por iso meten nese horario. Que ocorre? Se fora necesario, e o observamos, que sea necesario, e cando non estea esa ambulancia de soporte vital avanzado funcionando, hai máis casos que necesitarían desa ambulancia, e son moitos, somos os primeiros que pediremos que esa ambulancia, en vez de 12 horas, que este 24, e que quede 12 a de soporte vital básico. Vale, pediremoslo, pero, oiga, está facendo un esforzo tremendo Sanidade con Lalín, pero tremendo. A ambulancia empeza a funcionar mañán. Solo teñen as cidades de Coruña, que me puxo aquí, Vigo, Pontevedra e Santiago. E despois, Lalín. Hombre, eu creo que... Home, podes pedir o que queiras, nunca é suficiente, pero eu creo que está facendo un favor. O centro, xa verades vostedes, eu agora, non é época electoral, non nos acusarán de electoralismo, eu creo que agora,
co cambio do conselleiro, que queiras que non, pois, algo a mellor, pois, tuven que volver falar cousas que estaban faladas de vello, pero eu podo asegurarlle que cando van a ir ver vostedes, eu xa sei que probablemente lle poñen algunha pega, porque ao mellor cando cheguemos igual se lle das a cisterna de algún baño, igual non funciona perfectamente e vades decir que aquilo é unha merda. Pero a marxen de que digades o que digades, vades ver que é un gran centro para a LIN, vadelo ver. Sanidade fixose un esforzo tremendo. É certo que tamén xa era horas, vale? A favor do reo hai que decir que era horas, pero o esforzo que fixo Sanidade con a LIN nestes últimos anos foi bestial. Foi bestial. E vostede sabe que, mire, a ambulancia arreglouse, o centro de saúde arreglouse. Que queda sin arreglar? O tema do pediatra polas tardes? Sí, claro, pero é que o tema do pediatra polas tardes xa lle explicamos o que pasou. Non é posible que o sistema actual haberá que lle buscar unha solución. Habrá que buscarlo. Pero, vamos a ver. Pero logo usted... Pero entonces vostede... A ver, vamos a ver, home. A ver, Paco, parece mentira. Parece mentira en ti. Como que prometemos? Nos prometemos que ímolo pedir, pero, como saben vostede... A ver, por favor, deixe... A ver, Paco, deixeme explicarme, home. Deixeme explicarme. Nos prometemos, de feito, cumpleuse o que prometemos porque sacouse a concurso, o que pasa que non se cobreu. Pero eso non foi por culpa de que non... Usted o que quere dicir é que o PP sabíamos previamente, o goberno sabía que esa plaza iba a sacar a concurso e que iba a quedar baleira. Non o sabía. Ah, sí? Ah, pois entonces teñen un síntoma divino. Que podía pasar, pero non... Pois non estaba claro porque había unha persoa, mira, había unha persoa, o que pasa é que a persoa esa non pideu. Había unha persoa que si lle podría interesar eso. O problema é que, mire, o tema sanitario, os traballos por as tardes e os desplazamentos é algo que a xente quere estar nos outros sitios máis cómodos. É verdade, é verdade. Entón, buscarlle solución a eso non é doado, pero vámoslle a buscar, desde o Partido Popular vámoslle buscar solución a eso. Non se preocupe vostede que nós imos dar conta do recado e imos ter unha das mellores sanidades que xa temos da que hai en España, pero en la LIN vai estar moi ben dotado. Van ter que aplaudirnos, non nos van a aplaudir vostedes, porque xa sei que iso é imposible, pero a xente de la LIN, cando disfrute deses servicios, vai aplaudir. Van ver o cambio cualitativo e cuantitativo que hai co da ambulancia. Van o ver. E cando se acabe, e cando se funcione o heliporto, que temos que cambiálo, por certo, cando funcione o heliporto, e poida haber no día de mañán helicópteros que anden de noite, van ver a mellora que é para cando hai unha urgencia importante o de ter un helipuerto dotado para poder que poidan andar os helicópteros de noite. Ben, vostedes negaránnos o que queiran, pero fixemos un gran esforzo en sanidade. O meu partido fixe un gran esforzo en sanidade. Non como o PSOE que nin siquiera lle dá as plazas que fan falta de médicos, porque son un desastre de xestión. E teñen unha ministra, pois, eu non diría que mala, porque non é do PSOE, que é do outro bando, pero o PSOE é o que sustenta o goberno. Por lo tanto, a ministra é meme, como lle chaman? A mema, é a mema. A médica, madre e anestesista. Anestesista, médica e madre, non. Bueno, en definitiva, mire, pareceme moi ben, pero Paco non nos reconocerá. Pero algún día, ao mellor, cando vostede non este en política e eu non este en política, ao mellor dando un paseo por aí pola calle, igual me reconoce que moito nos putearon co tema de sanidade e que moito fixemos co tema de sanidade. Agora xa sei que é imposible. É un gran logo que se fixo en sanidade en la LIN. Métannos o dedo no ollo en outras cousas que temos moito onde metérnolo. Pero en sanidade fixemos os deberes e traballamos moito. E mire, eu estou cos conselleiros, mire, eu ainda non acabei de despachar con todos, pero xa casi, só me quedan dous. E quedamo de Facenda, o de Cultura, que non é sospeitoso de ser amigo meu, quedamo de Cultura, e quedame o de Facenda. O de Facenda dirán vostedes para que? Pois sí, por aí pon a cousa, aunque en teoría non ten que ver, sí que ten que ver. E quedame, cando tal, xa acabei roto. Eu fixen os meus deberes, e como o meu equipo, porque cando eu vou ver a un conselleiro, os conselleiros traballan toda a semana en buscar documentación para que non quede nada de dicirlle que necesidade temos nesa materia. Así que, mire,
creo que honradamente que traballamos o mellor que podemos e o mellor que sabemos. E tamén temos fallos, por suposto, pero sí que o facemos. E en sanidade facémolo. E Paco, cando vexa funcionar a ambulancia, dentro de 6 meses falamos. Xa verá como as grandes crisis que den aquí, esa ambulancia vai solucionar moito. Eu quedei asustado porque, como me dice o conselleiro, 96% de efectividade, que, bueno, diste, bueno, oye, pues mira, un 40, un 50, un 60, o 96% nas cidades que están funcionando. E nós vamos estar aí na Champions, en teoría, nas ambulancias. Como ben me dixo el, pois menuda maquinaria levas pa aí. Así que, a ver, pois sí, foi a expresión que dixo. Ben, vamos a votalo, estamos a favor, non te queixes que votamos a favor, porque é necesario, claro que é necesario. Que queres? Outra cousa é que nós non temos a chaviña. Eu se tuvera unha chave, mañá puño o pediatra aquí, pero non é posible. Votamos todos, por favor. Votamos a favor. Oye, Paco, consigues unha chisma por unanimidade, queixaste ainda por riba. Hoxe compromiso levou unha unanimidade e o Bloque levou outra, e nós debíamos levar unha das carreteras, porque si é o objetivo de todo, e non la destes, para que vexades, queixadesvos de soberbia. 21 votos emitidos, 21 a favor, apróbase por unanimidade. Rogo se preguntas, por quen empezo? Empezo polo Bloque. Paco, ten a palabra. Ben, a pregunta é, o tema este da iniciativa da Rúa Areal da Zona Azul, saber se se vai traer a debatir o vindeiro pleno. Non sei se me quere contestar ou non. Sí, vámonos levar á Xunta de Portavoces, que espero ter esta semana, que temos pendientes tres cousas máis. Entón, na Xunta de Portavoces, unha das cousas que vamos falar é iso precisamente. Vale. Bueno, nós obviamente nos pronunciamos en contra da Zona Azul na Rúa Real clarísimamente, e obviamente xa estamos en 11 rúas. Eu quero lle preguntar se van dotar a Policía Local dun VMP para desde logo levar o control da mesma, ou dun vehículo de mobilidade persoal, ou un patinete, se o quere chamar así, ou dun bicis para desde logo levar o control de algo que aproban sin ter ningún tipo de sentido como que o que fixeron. Tamén se van reunir cos veciños da rúa para desde logo pulsar a súa opinión. Tamén nos preocupou estes días cando denunciamos, porque incluso deixamos pasar días por si non iba máis alá, pero vimos que sí, que ademais a gran preocupación era que non saíra aos medios de comunicación. Que opinión teñen de que o Servicio de Radioloxía estivera desde o xoves até o martes sin funcionar porque non tiveron a decencia de cambiar unha peza? E que vostedes, coñecedores do caso, e no Centro de Saúde de Lalín, a súa gran preocupación dunha persoa era que non saíra á prensa, porque obviamente é máis que unha vergonza con todos os problemas que iso lle ocasionou a moitísima xente, porque evidentemente estamos falando de que atenden mañá en tarde e que, polo tanto, hai moita xente que vai ter que pedir non só outra vez citas, sino tamén para o trauma, para que lle digan os resultados. Aquí chuleaban en algún pleno que non había problemas de prazas nas escolas infantís, de nenos e nenas que quedaran fora. Quero saber, ante a cantidade tan importante que quedaron fora, e aquelas risas que tivo que aguantar o BNG fai poucos meses, que vostedes aseguraban que non había ningún problema, que opinión teñen agora e se fixeron algo ao respecto ou teñen pensado facer. Do parking, vin xa a resposta que fixeron ao anterior pleno. Bueno, a mí me parece terrorífico que o parking de Lalín siga xa máis de 2 meses sendo xa, pois nada, un cemiterio de vehículos que podes estar ali un mes enteiro, 2 meses, os que queiras, sin que pase absolutamente nada. Por lo tanto, me parece terrible que non fagan nada ao respecto. E pois tamén, polo tempo que está pasando, e xa a última,
Non está Carmen. Bueno. Saber a paz. Siguen pasando os meses e non se sabe nada do priego do SAF. Aí había un acordo na mesa de seguimento e tamén nos gustaría saber, bueno, digo, como está a situación para poder, obviamente, traballar neso. Gracias, Paco. A mí non me confunda co alcalde da Golada, eu non lle vou poñer ningún patinete á policía local, Eso queda pouco. Non osaría tal insulto. Non osaría tal insulto. Vostede dixo se vamos dotar a policía local de un vehículo que lle chamou, como lle chamache, non sei que TM, que é un patinete, non? Vehículo de... Mire, ten aquí o xefe da policía local... Pero que o vehículo se que dixaches ti é un patinete, non? Vostede debía saber o que é un UMP. A mí preocúpame que non o saiba o goberno, pero digo, a ver como van a atender eso, claro. Bueno, vale. Noelia, perdón, Ariana. Ben, este ano no cartaz do mes de maio, nos anuncios do Concello, non había ninguna soa actividade programada para o día 17, que era o Día das Letras, e chama a atención porque, bueno, levase varios anos celebrando unha xuntanza a que acudían os grupos tradicionais de Lalín, onde incluso se entregaba o premio da Pandeira de Ouro. Crearon un programa cultural e fixaron o máis difícil, que foi darlle costume, facelo habitual. Este ano, pois non foi así. Ademais, houve un pasarrúas que se fixo ese día coa participación dun só grupo de Lalín anunciado nas redes do Concello, non no cartaz do Día das Letras. Eu o que quería saber era porque me preguntaron varias persoas por que se suprimiu a celebración deste acto cultural. Máis preguntas? Anxo, ten a palabra. Vamos a ver, durante o ano pasado, no primeiro trimestre deste ano, coñecemos que a criminalidade subiu en Lalín un 5% con respecto a 2022. E, mentras tanto, no conxunto de Galicia, a criminalidade descendeu un 2%. Estes son datos do Ministerio de Interior, do balance trimestral de criminalidade. E compre lembrar que a seguridade en lugares públicos, en primeira instancia, é responsabilidade do Concello de Lalín. Entón, a nos gustaría saber que medidas tomou o Goberno municipal para tallar o incremento da criminalidade en Lalín. Despois, vamos a ver, a Lei de Coordinación de Policías Locais de Galiza establece que os concellos deberían contar con 1,8 axentes municipais por cada 1000 habitantes. E, polo tanto, Lalín debería contar con 36 axentes en plantilla. Entón, a nos gustaría saber, en primeiro lugar, con cantos efectivos conta exactamente a Policía Municipal de Lalín, excluídos os axentes en prácticas. En segundo lugar, por que o Goberno municipal non cumpre as recomendacións da Lei de Coordinación de Policías Locais de Galicia. E, en terceiro lugar, cando se vai recuperar o servizo nocturno de Policía Municipal. Moitas gracias. E, por último, levamos un ano co tema da placa homenaxe do Hall. Placa homenaxe? A placa homenaxe aos represaliados na Guerra Civil que estaba na entrada do Concello. Sí, dicen que estou negociando para traer a auténtica, polo tanto, que vamos poñer a auténtica, non o que fixeron vostedes, que foi poñer unha copia gigante dunha placa. A placa vine eu ali, a placa é así. Eu fagolle unha pregunta. En que estado están esas negociacións? E, ademais, fagolle un rogo, se se pode poñer o cartón pluma mentras non sei nin onde está, pero habrá que buscalo por aí, debeu caer, pero quero dicir que non o quitamos. É un cartón pluma, unha fotocopia, que son 20 euros. É que se non poñémolo, se se pode, abonámolo nós. Non se preocupe que poñerémolo, non se preocupe. Poñerémolo en canto que poidamos, pero a negociación vai por bo camiño. O presidente de Fillos de Lalín, señor González, José González, fixo xestións que a responsable de Unión, que é onde está a propiedade, se lle fixo a petición, parece ser que vai por o bo camiño, e a ver se nos lo poden mandar para aquí, traémolo o original, que é o que ten que estar. E logo decidiremos todos xuntos onde se pon. Non nos lo decidiremos unilateralmente o goberno, como fixestes vos. Pareceme correcto, pero... Moi ben. 2 meses desde que nos anunciou, 3 meses desde que nos anunciou a negociación. Se o traemos hai que traelo, pero eu creo que aí non é o sitio máis adecuado para estar, como se non houbera outras cousas. É dicir, claro que podese poñer nunha dependencia municipal, sí, pero non onde puxestes vos, polo menos é o que opino eu. Pero non se preocupe que cando veña o original, e máis espero, como lle digo, espero que non lo cedan, poder traelo para aquí, eu reunireme con vostedes e decidiremos onde poñémolo, espero poñelo en mutuo acuerdo.
Pero obviamente non vai estar aí, Anxo, porque aí non pega. Probablemente debería estar no museo, que é o sitio máis axeitado. No museo é unha cousa, date conta que iso foi feito con un sufragado cos lalinenses, polos lalinenses que había daquelas na Unión, polos lalinenses ou polos galegos. Miraremos onde, pero eu creo que no museo unha peza dese debería estar aí, creo. Pero bueno, negociaremoslo, non se preocupe que eu non lle vou impoñer. Máis cousas, Alba? Sí. Esa palabra. Ben, como dixo antes Sanxo, na Xunta de Goberno do 3 de maio foi tratada a petición dun veciño de Don Ramiro que presentou un escrito no Concello solicitando que se arranxe o tramo comprendido entre a rotonda de Huili e a coñecida Casa da Crespa, describindo todas as deficiencias que presentaba. A Xunta de Goberno acordou solicitar o arranxo dese tramo á Xunta de Galicia e nos rogamos que, á vista do estado da vía, se solicite o arranxo do tramo da estrada Pontevedra 534 comprendido entre a rotonda e a rotonda do campo de fútbol. E logo unha pregunta, e esta ben, trasladamos un pouco as inquedanzas da veciñanza de Montouto, que xa que o monte comunal que está a nome do Concello, está a monte, nunca mellor dito, ten moita maleza e ten pola súa integridade á hora dun incendio. Trasladamos a súa solicitude e preguntamos se teñen previsto próximamente o seu desbroce ou a súa limpeza, máis que nada antes de que pase nada e de que teñamos que lamentar danos maiores. E logo hai unhas preguntas que fixemos no pleno do 23 de febreiro do 24 con relación ao matemático Rodríguez que non foron contestadas. Non sei se é simplemente, se volvo a repetila ou simplemente xa está, colledes esa pregunta e se contesta. Mandas porque se non foron contestadas porque se perderon ou porque... Repito por se acaso. Na prensa local do 14 de febreiro do 2024 publicouse unha información referida á intención do Concello de Larín de poñer en valor a figura do matemático Rodríguez, logo de que a Real Academia Galega das Ciencias... Estamos traballando neso moito. Falamos o día de portavoces, porque ademais temos moitos programas, o sea, no programa deste ano vai haber cousas importantes do matemático Rodríguez que queremos facer, que ainda se están negociando, que está a Universidade polo medio, bueno, a Universidade, a Real Academia Galega de Ciencias, é a que está, digamos, pilotando eso, nos queremos facer a maiores algunhas cousas. Tamén a Consellería vai botar unha mão e, polo tanto, na Xunta de Portavoces falamos o tema, eses dous temas, máis os que están pendientes. E aí se está traballando, por iso a mellor non se contestou, porque precisamente é que se está negociando ainda agora. Eu xa acabei. Mario. Pregunta, concelleiro de Obras. Nas obras de reurbanización da Rúa Arenal, a día de hoxe rematou o prazo solicitado para a súa execución. Que medidas se van a adoptar en relación ao montón de cascallos de obra que están acumulados nunha parcela ao lado das canchas de tenis? Vai haber algunha sanción para o responsable da obra por non ter retirado os restos? En relación á moción cidadá presentada no Concello coa recollida de máis de 400 sinaturas, xa contestou isto, sí. É a mesma, sí, correcto, sí, de iso, bueno. Vale, teño un robo tamén. Solicitamos que se lle prepare unha toma de luz para poder conectarse ao autobús de doazón de sangue. Solicitamos? Que se lle prepare unha toma de luz para poder conectarse ao autobús de doazón de sangue. Non a teño. É logo onde están enchufando agora? Pois piden... Eu non lle dou corriente do meu corpo, A ver... Ahora mesmo, cando vai ali o autobús, onde conecta? Pídenlle alguén. Mira, o xa tarde vou doar sangue e lle pregunto. Dona bastante. Mario, dona bastante. Canto máis dona, mellor. Bueno, pois, se é así a ten, retiro o robo. Pero tena, porque... Pero non ves que senón non funciona. Bueno, pero mellor... Bueno, de todas maneras, non obstante... Se non funciona, o coche da sangre, para as neveras e por aí, ten que estar conectado a unha toma de energía eléctrica. Por lo tanto, funciona. Ti non ter máis preguntas? Non, non teño máis. Vale, de todos os xeitos, o tema que preguntaba Alba, do matemático, a ver... A Real Academia quere facer unha serie de cousas e nos imos participar ca Real Academia, pero a maior nos queremos fazer outras. Entón, tamén invitaremos no seu momento a Consellería
que antes levaba a Román e agora leva a José da Estrada, é unha das cousas que lle vou falar o luns, si, teño o luns reunión con el, é unha das cousas que lle vou falar, porque Román obviamente iba a se involucrar, e tamén quero que José Campos que o faga, para poder facer, a parte dos actos que se fagan que a Real Academia Galega das Ciencias, nos aquí na liña, alguna cousa que imos facer a maiores, a ver se podemos contar ca axuda e incluso ca chega da Consellería para poder facer algo decente e poñer en valor o matemático de Bermés, que sin dúbida é un dos grandes da historia de España e que quedou un pouco, digamos, aí no anonimato, en parte por culpa de que no seu momento pois non se puxo en valor a súa figura porque naquele momento histórico de España non lle conviña aos que estaban mandando. Pero por eso vamos a intentar sí, a ver, Ariana, xa había ser culpa do PP xa daquelas, no ano 1800 xa había ser culpa do PP, Aínda non se fundara, non nacera nin Fraga. Claro, é que eu penso que fan eles un equipo propio. Darlle valor, poñer en valor todo. Hombre, claro. A figura do matemático e non esquecerse de que foi un represaliado político. Sí, pero, a ver, deso poderíamos falar, pero non... Sí, pero non vexas que co filtro que tes ti de hoxe en día. Hai que miralo con filtro histórico, non ten nada que ver con eso, nada para nada, por desgracia, vamos. Ben, ten a palabra Iria. Sí, é só unha pregunta. Quería saber se ao final se lles vai axudar económicamente aos tres rapaces que quedaron primeiros no Nacional en Burgos, que van agora ao Europeo a Roma. Quería saber se ao final o Concello lles vai a dar algunha axuda económica. Non sei se me contestas. Máis cousas? Non, só eso. Algúna pregunta máis? A Teresa ten a palabra. Nada, eu só quero facer un errogos. Unha entidade puxose en contacto con nós dicíndonos que solicitou unha reunión cas concejalías de área que Tete Coliña. Tete Coliño. Pero que estou unha solicitud? Sí, Tete Coliño solicitou unha reunión por parte do Concello, entonces que se lle emplace canto antes, que o fixeron dun xeito construtivo, entonces se hai máis dunha concejala implicada, pois que xa estean as dúas para solucionar o tema. Tamén esta mesma entidade ven facendo de forma recurrente a solicitude de que a biblioteca, o espazo que se lle dá na biblioteca, que lle pequeno, entonces solicita un multifuncional do Manuel Rivero. E sempre se pon a mesma excusa de que non hai persoal. É unha reunión mensual, como se fai o esforzo para facer outras reunións, dado que só piden isto, pois tamén facer o esforzo para todos os espazos públicos poñelos ao servizo da veciñanza. E o outro rogo vai porque nas garderías están, sobre todo a do polígono, a herba está nunhas dimensións considerables que xa non chegaría a cuarta para poñer na foto. Esa é culpa de Pepe Primo, pero xa anda Pepe Primo ca podemos poñerse tal. Pepe Primo foi carbuñar onta gadaña e xa... Un neno de espaldas e verase que a herba que é máis grande ca o neno. No mes de maio, Teresa, sempre ocurreu que cando ven a primeira herba, que sempre está un poquinho máis grande da conta. Pero non se preocupe que xa... Pepe Primo carbuñou a gadaña e non vai quedar... Bueno, acabo con... A ver, Pepe, continúa, Teresa. Entonces tamén rogo... Tema suficientemente debatido. Perdón, continúa. Grazas. Que se arranxe o cierre perimetral da gardería, porque agora que xa está abrigada, pois é só vontade, non leva custo económico. O cierre da guardería, cando salen para o patio... A do Puntiñas? Sí, no, a do polígono. A do polígono. Grazas. Non sabía eso. Vale, Pepe, o que hai que fazer é comprar, como ten o de Acciona, unha máquina que moe, non sei como lle chaman, de facer muxing, é che fácil, pasas e queda ali, come o propio terreno. Bueno, pois ese é o que con eso pasalle, senón imos aos ratos libres darlle tía máis eu. Ben, levantamos a sesión e agora informalmente, xa levantamos a sesión, señor secretario. Informalmente, mira, non leva segundas, levo todo...